Un momento, por favor, se me olvidó una cosa. Un momento, vamos a tardar 5 minutos. También una persona que me dijo que no venía. Ah, no va, no va. Van a votar a favor o abstenerse, sí. ¿Quién me lo dijo ayer? Que no va, no viene. ¿Cómo ha venido a venir? ¿Por qué? Para que se note menos la ausencia. Bueno. Dos ausencias tenemos. La de Javier Villanueva. Luego tenemos la del barquero Paco Rodríguez. Bueno, muy buenos días. Vamos a cerrar este pleno extraordinario cuando son el 27 de octubre a las 9:20. Tenemos tres ausencias en el pleno. Por un lado, del Partido Popular es Javier Rodríguez Novoa. Del Partido Socialista está Barquero, que presentó su dimisión, que hoy se llevará aquí, se dará cuenta aquí en pleno. Y luego la ausencia recurrente siempre del exalcalde de Orense, Paco Rodríguez, que pone la excusa de que es cuestiones de salud, pero es mentira porque en muchos actos sociales del PSOE, pues allí está. El otro día Barquero, de hecho, daba una conferencia en la universidad y allí estaban varios socialistas y entre ellos también el exalcalde de Orense, Paco Rodríguez. O sea que es algo vomitivo lo que está haciendo el anterior, un exalcalde de Orense, que realmente no merece, nunca mereció ese cargo, lo está demostrando día a día que nunca mereció haber tenido ese honor de haber sido alcalde de esta ciudad. Bueno, vamos entonces son 5 puntos. Primeramente tenemos la dación de cuenta de la renuncia del cargo de concejal de don José Ángel Vázquez Barquero. Señor secretario. Bo día, señoras concelleiras e señores concelleiros. Sí, dase conta da renuncia presentada por don José Ángel Vázquez Barquero o 17 de outubro de 2025 con número de registro 2025 60.193. Como saben, o Regulamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico, no seu artigo 9, establece como unha das causas de extinción da condición de concelleiro a renuncia, pero especifica que debe facerse efectiva ante o Pleno, non? Por conseguinte, esa decisión, que é unha decisión persoal intransferible e que non corresponde ao Pleno nin aceptala nin rexeitala, debe comunicarse para ser eficaz a este Pleno, que é obxecto pois deste punto de orde do día. De que entre no seguinte pleno se poñemos o novo concellero do PSOE, o seguinte na lista é unha persona que é empleado do Concello de Ourense, con tal, enténdese que é difícil, porque non é compatible, tería que renunciar ao seu posto de traballo. Pero, bueno, en cualquier caso, de forma oficial, sabrase en poucos días ou en poucas horas. Aunque todo indica que esta persona non vai tomar cargo, que é unha persona que traballa no Concello de Ourense, Freire. Bueno, vamos xa co punto número 2, modificación presupuestaria do Pleno, 7P para 2025. Suplemento de crédito de deuda, reclamación en la retribución de servicio de abastecimiento, saneamiento y depuración de aguas y en la retribución del servicio de limpieza viaria y recogida de residuos. Está en castellano el orden del día. Muy bien, pues Tamara Silva. No, Fran. Sí. Vamos entonces a leer el dictamen y después va a hablar Fran. Un segundiño, por favor, nos lee el dictamen el señor secretario. Bo día de novo. Este asunto foi dictaminado na Comisión Extraordinaria de Pleno do 22 de outubro de 2025, con 4 votos a favor do Grupo Municipal de Democracia Ourensana e 5 abstencións do resto de grupos, sendo favorable o dictame a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a modificación orzamentaria STP 2025, utilizando a figura dos suplementos de crédito co seguinte contido: son suplementos de crédito por importe de 24.192.371 euros con 35 céntimos nas aplicacións de costes de xestión da EDAR de Santa Cruz de Rabaldo de Coiñás, costes de xestión de tanques de tormenta, retribución da concesión do servicio de auga, saneamento e depuración e contrato de recollida de lixos e limpeza viaria. O financiamento deste suplemento faise íntegramente con cargo ao remanente líquido de tesourería. Segundo, que este expediente de modificación de créditos que se aproba provisionalmente sexa exposto ao público polo plazo de 15 días hábiles, logo de anuncio no Boletín Oficial da Provincia, no tablero de anuncios da Corporación Municipal, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as reclamacións que estimen oportunas en cumprimento do disposto no artigo 177 en relación co 169.1 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Terceiro, este expediente de modificación de créditos considerarase definitivamente aprobado de conformidade cos artigos citados no apartado anterior se durante o citado período non se presentaran reclamacións. Moi ben, ahora sí vamos xa co debate por parte do Grupo de Goberno de Democracia Ourensana, Francisco Lorenzo, cando queiras. Gracias, alcalde. Buenos días a todos. Bueno, voy a tratar de explicar hoy aquí no solamente las cifras de la modificación, sino los dos acuerdos a los que hemos llegado con las concesionarias que nos han traído a tratar de dotar este crédito. Y voy a empezar por el acuerdo alcanzado con la concesionaria del agua, que es Viaqua. Como todos saben, el problema de la retribución y las disputas con Viaqua vienen de muy antiguo, no es un tema reciente. De hecho, el desacuerdo en la retribución de ciertas instalaciones viene del año 2009, 2015 y los más importantes, que son sobre todo sobre la diferencia por los pagos de la depuradora de Reza desde 2018. Por eso digo que es un tema arrastrado, porque le explicaremos a la gente que este contrato empieza en el año 92, en aquel momento se fija una retribución, pero a lo largo de los años el ir incorporando nuevas instalaciones, pues lo que ha provocado es disputas en cómo se deberían recoger los pagos por estas instalaciones nuevas. Esto ha ido acumulando una serie de actualizaciones que no se han hecho y que todavía a día de hoy estaban sin reconocer y sin llegar a un acuerdo para retribuirlas adecuadamente. Con lo cual nos encontramos en una situación cuando nos sentamos con Viaqua, y es que a 31 de diciembre de 2023 La reclamación, lo que ellos estimaban por su parte, era cercano a los 20 millones de euros en reclamación al ayuntamiento. Una vez revisados todos los conceptos, donde realmente conseguimos una mayor bajada, porque no estábamos de acuerdo con la manera en que tenían de calcular, los costes más importantes son respecto a la retribución de la depuradora de Reza, más los sobrecostes que estimaba Viaqua, que nosotros no consideramos procedentes, así como también por parte del acuerdo es retirar la reclamación de intereses asociados de todos estos años. Con lo cual, partíamos de una cifra cercana a los 20 millones de euros y conseguimos llegar a la que figura en el expediente de 12.696.252 euros con 31 céntimos. Esta cantidad trae asociada una serie de inversiones que Viaqua hace a costa de, en concepto de una serie de amortizaciones que han sido pagadas por el Concello, pero que no hemos recibido como inversión real, por importe de 1.965.000 euros. Y entre estas obras que están contempladas en estos 2 millones de euros, que las paso a citar, son el colector y el saneamiento de Palmés, la ampliación del saneamiento de la Cabeanca, el colector de Seixalbo en el margen derecho del Barbaña, la renovación del colector del Camiño Real de Cudeiro, la renovación del colector de Berea Bella, el saneamiento de A Conchada en Palmés, el nuevo colector en Quintela, en la circunvalación bueno, con el ferrocarril, el saneamiento también de la Rúa dos Esteos y el saneamiento, la ampliación del saneamiento de Canivelos, Santomé y Borraxeira. Todo esto es un importe que suma 2 millones de euros y, como he explicado, va, digamos, en contraprestación incluido en este pago de estos 12.696.000 euros. Con lo cual, digamos, si neteáramos el coste para el Concello, pues sería menor, sería en torno a los 10 millones. A partir de aquí, fijadas estas cifras y estando de acuerdo en las retribuciones por cada concepto, llegamos a un coste a fijar para que sea más simple a futuro y poder no complicar esto cada año ni entrar en discusiones cada año. Fijamos un coste por metro cúbico, que es mucho más sencillo para después poder actualizarlo con la fórmula de revisión de precios del contrato y tratar de un contrato en precario apartarnos lo menos posible del contrato original. Esta retribución supondría en 2024 8.410.607 euros y, como en 2024, lógicamente, teníamos previsto en los presupuestos prorrogados un importe menor, necesitamos suplementarlo en un importe de 3.420.000 euros. Con todo esto, la cifra que suma tanto para el acuerdo original a 2023 como para suplementar la retribución del 24, el importe necesario para el contrato del agua, o sea, para retribuir a Viaqua y dejar todas las deudas, o sea, la actualización de precios zanjada, sería de 16.116.000 euros. Esto contando, lógicamente, con lo que he dicho antes, con los 2 millones prácticamente de inversiones que se nos hacen a su costa. Y también recordar otro tema, que es que en paralelo hemos negociado con Barbadás y esperamos cerrar un convenio con el que recuperar el convenio del saneamiento, que está en precario, como todos saben, desde 2015, y con lo que ingresaremos otro millón de euros también que estaba pendiente de recaudar por esta parte. Bien, explicado Viaqua, voy a tratar, bueno, si me dejas acabar con Ecourense y así acabo todo en la primera intervención. En el tema de Courense, la situación es un poco diferente. El contrato entra en precario en abril del 2022 y entre el periodo de abril de 2022 y septiembre de 2024 la empresa. ¿Eh? Sí, pero en el 22 quedó en precario definitivamente. Desde abril del 22, que queda en precario definitivamente, hasta septiembre de 2024, la empresa aquí, ellos lo que reclaman es ir por otra vía que también la jurisprudencia avala, que es facturar por costes reales y efectivos. Con lo cual, la empresa reclama y hace reclamaciones trimestrales en el juzgado, abriendo diversos procedimientos judiciales. En este intervalo, 9.757.000 euros, 462 euros con 91 céntimos, incluyendo el IVA. Nosotros, en este tema, lo que hemos reclamado a Courense es que durante el periodo en el que el contrato estaba vigente, había una serie de amortizaciones que habían sido pagadas de más por el ayuntamiento. Es decir, el contrato original tenía unas amortizaciones de inversiones que unas iban a 10 años y otras a 12 años. El problema es que el ayuntamiento pagó durante los 12 años. las mismas amortizaciones de inversiones, con lo cual hay un saldo a favor del ayuntamiento que nosotros reclamamos a Ecoourense. Una vez consensuado este importe, que suma 1.100.000, nos lo descuentan, digamos, de lo que nos reclaman y, por tanto, llegamos a un acuerdo en una cifra de 8.547.000 euros IVA incluido, lo cual supone un ahorro respecto a la reclamación original, que también incluye el desistimiento de la reclamación de intereses, pues de 1.210.000 euros de ahorro, sin contar lo que supondrían los intereses y el retirar todos los procedimientos judiciales. Con lo cual, ambos acuerdos suman la cantidad que traemos a modificación de crédito por importe de 24 millones y esperamos pues contar con el apoyo para zanjar un problema histórico del Ayuntamiento de Orense definitivamente y de esto de cara también a incluso a renovar estas concesiones. Como saben, que la basura está en breve para adjudicación y esperamos licitar en breve el contrato del agua nuevo. Gracias. Muy bien. Vamos con la ronda de intervenciones. Vamos en relación del menos votado a los siguientes en votos, con lo cual empezamos por el BNG. Señor Luis Seara, cuando quiera. Pois bo día. A verdade é que, señor Lorenzo, vostede non lle di a verdade nin ao médico. Eh? Pero bueno, vamos a intentar desvelar aquí toda esta patraña que acaban de montar neste expediente. Miren, na vida hai veces que é mellor estar calado, porque cando un é un falabarato despois queda retratado. Non? E este goberno queda retratado como que é, e como que algúns levamos denunciando xa desde hai moitos anos. Non? Un goberno incapaz, que non xestiona, non vale nin para levar unha comunidade de propietarios, e o que é peor, non? Un goberno que minte e que oculta información á veciñanza. Mire, hai meses vostede escribía nas redes, porque vostede é Gonzalo Pérez Jácome, non é un dos moitos perfis falsos que utiliza para atacar a oposición e a veciñanza. Bueno, pois vostede escribía: "El Concello de Ourense llega a un buen acuerdo para liquidar cuentas con concesionarias del servicio de agua y recogida de basura y limpieza con una importante quita de 28 millones, se rebaja a 18". Bueno, isto é o que decía vostede no mes de xuño. O certo é que chegamos hoxe aquí e vamos a aprobar un expediente por 24 millóns de euros. Non? Falaba da súa maravillosa xestión cos concesionarias da auga e do lixo, acaba de facer tamén fincapé o concelleiro nesta cuestión, que reducía a débeda significativamente, esa débeda que nos estiveron ocultando durante moitos anos. Non? A quita que vostede se refería é de quita e pon, porque donde había 18, pois parece que son 24, non? Desa xestión da que vostede se gababa, non? Estamos a falar de débedas xeradas desde 2018 no caso da auga e desde 2022 no caso do lixo. E eu quero lembrarlle, por si alguén non se deu conta, de que vostedes levan gobernando 6 anos, 6 anos nos que foi absolutamente incapaz de renovar ningunha concesión, ningunha das máis importantes que ten este Concello, e digo eu que algunha responsabilidade terán en todo isto. Non? E que son incapaces non é unha apreciación persoal, que tamén. Isto recoñéceo un órgano de prestixio como é o Consello Consultivo de Galiza, nunha contestación a unha consulta súa en relación, por certo, cunha reclamación por parte da empresa do lixo Ecourense. E leo: A concesionaria, mentras que a proposta de resolución remitida polo Concello de Ourense desestima esta pretensión, está aquí, compre sinalar, na liña con outros pronunciamentos doutrinais, que a situación referida no expediente pon de manifesto unha grave irregulariedade en materia de contratación administrativa recoñecida polo propio Concello, por canto que desde marzo, aquí estáse referindo a Eucourense, o servizo estáse a prestar sen abeiro legal. Bueno, isto é o que di o informe do Consello Consultivo de Galiza. Este expediente, ademais dun disparate xurídico, parte dunha contradición evidente. Porque como se explica senón asumir o informe de Viacua para o cálculo da débeda e ao mesmo tempo o informe de reparo do interventor que cuestiona o modo e maneira en como se fixo ese cálculo? Gustaríame que nos explicaran esta cuestión, porque a verdad que ten o seu aquel. Mire, este expediente e o que virá a continuación da resolución das alegacións están interconectados entre sí porque beben da mesma fonte, parten dunha mesma raíz, que é a reclamación de Viaqua, que considera que a prestación do servizo en precario ao Concello non se axusta á realidade e, a diferencia do acontecido con outras reclamacións de outras concesionarias, véxase o transporte urbán, véxase o lixo, o Goberno municipal aceita a proposta de Viaqua asumindo que os precios hai que actualizalos en base a fórmulas que figuraban no contrato do 2000, perdón, do 92, que está extinto desde hai 7 anos. Hai un informe da Xunta Consultiva de Contratación do Estado, por certo, non o do 2019 que invoca o coordenador xeral, sino un do 2021, que non deixa lugar a dúbidas. E di o seguinte, leo textualmente: "Si el contrato está extinguido por cumplimiento, é o caso, y como consecuencia de ello las antiguas obligaciones ya no vinculan a las partes, las derivadas de la revisión de precios en atención a su marcado origen contractual tampoco". É dicir, non vale actuar os prezos en base a un contrato extinguido do ano 92. Creo que máis claro, imposible. Le damos un momentos extras. Continúe. Sí, digo que, por certo, este tipo de revisións tamén se establecían noutros contratos e o Concello considerou que non procedía. Entón, a pregunta é evidente: por que se aceita para algúns contratos, caso do de Viaqua, e non para outros, caso, por exemplo, do transporte urbano? Non? Isto desvelarei na segunda quenda porque ten moito que ver coa que acaba de comentar antes o concelleiro. E as veciñas e veciños deben de saber que esta débeda non remata aquí. A bola segue medrando en tanto non se renoven as concesións. Eu non sei se se lembra vostede, alcalde, desa denuncia do BNG a respecto de que había unha débeda oculta e que vostede negou sistemáticamente. Negouno até que as empresas ameazaron, algunhas foron ao xulgado, e claro, xa non se podeu seguir metendo a débeda debaixo da alfombra e de momento xa levamos máis de 48, de 40 millóns de euros pagados. E ocultárono porque, se se reflectira esta débeda na contabilidade do Concello ou na conta 413, o Concello estaría sí ou sí obrigado a ter que facer un plan económico financiero e, por tanto, reaxustes oportunos. E iso botaría por terra ese discurso triunfal de que a situación económica deste Concello é fantástica. É unha pura e absoluta mentira. Son uns auténticos incapaces. Bueno, una sarta de mentiras la que acaba de decir el señor Seara, como luego le rebatiremos. Tontería más tontería, mentira más mentira es lo que dice el bloque, que al fin y al cabo son los comunistas de toda la vida, de la Unión Soviética. Por favor, gracias a Dios siguen siendo una minoría en Galicia. Ahora va con el Partido Socialista. Es Natalia Benítez, por favor, cuando quieras. Grazas, alcalde. Bos días a todos e a todas. E, bueno, eu probablemente seguirei a línea comunista, señor alcalde, pero este tema en concreto sinto decirlle que se lle acabaron as excusas e a quen botarlle a culpa. Estamos falando de débedas dende 2018 e 2022, non? E aquí gobernaron o Partido Popular e Democracia Ourensana. E, afortunadamente, Pedro Sánchez nesto pinta ben pouco. O punto que debatemos hoxe é unha consecuencia directa dunha década de deixadez e incompetencia dos gobernos municipais do Partido Popular e de Democracia Ourensana neste Concello de Ourense. Foron eles quen permitiron que caducasen as concesións da auga e de recollida do lixo sen licitar a tempo e deixando que os servizos se seguisen prestando en precario, sen contrato e fora da legalidade. Esa irresponsabilidade ten agora un prezo. Hoxe o Concello vese obrigado a asumir máis de 24 millóns de euros nesta modificación orzamentaria destinada únicamente a liquidar as débedas con Viaqua e Courense, as empresas concesionarias. Decía o compañeiro Luis Seara que sí, no mes de xuño deste ano, Gonzalo Pérez Jácome falaba de grandes acordos, de rebaixas importantes e de liquidacións de contas con concesionarias dos servizos. Anunciaba que das reclamacións de 28 millóns de euros finalmente se reducirían a 18. Resulta que hoxe son 24, que das reclamacións da empresa de limpieza se pecharía en 7,6 millóns e que a empresa da auga faría obras sen cargo por valor de 2 millóns. Prometía que todo estaba resolto e que a cidade saía beneficiada. De 18 a 24 hai unha lixeira diferencia, prácticamente máis dun 20%. E, sobre todo, hai unha gran mentira, porque vostede o que goberne a golpe de titulares, pero da xestión mellor non falar. Este mesmo alcalde que leva 6 anos gobernando, que non se lle esqueza a ninguén, 6 anos, incapaz de licitar ningunha concesión das que están en precario no Concello de Ourense. O mesmo alcalde que levou ao xulgado o anterior rexidor, a Jesús Vázquez, e que o chamou inútil por ser incapaz nos 4 anos que estuvo de licitar ningunha das concesións. O sea, de inútil, inútil, hasta el inútil final. Entón, tamén era o mismo alcalde que decía que as concesións en precario pois que non repercutían no peto dos veciños e veciñas. Entón, me pregunto eu por que tivemos que pagar fai uns meses varios millóns de euros á empresa concesionaria dos autobuses e porque hoxe estamos aquí para pagarlle 24 millóns de euros ás da auga e ás do lixo, é o que virá, porque si nos costa máis caro e o pagamos todos. Mentres a cidade está nos últimos anos máis sucia e cos servicios básicos máis deteriorados e máis precarizados. Deso non hai ningunha dúbida. É dicir, que todo isto repercutiu a súa incompetencia de uns e outros, tanto no peto dos veciños e veciñas como na calidade dos servizos, que agora pois lle van a pegar outro sablazo, dito sea de paso. Ben, son cifras demoledoras que reflicten eso, o resultado dunha década enteira de mala xestión, improvisación e falta de planificación, así como en todo. Mentres outros concellos licitaban e modernizaban os seus servicios básicos, en Ourense optouse por mirar para outro lado, permitindo que se acumularan estas débedas que agora todos e todas temos que pagar. Nós témolo moi claro. Por unha banda, hai que criticar con firmeza a xestión que nos trouxo ata aquí, porque é inadmisible que un concello da nosa dimensión funcione con tantos contratos en precario durante décadas e prestacións que non se lle escape a ninguén sen cobertura legal. Pero ao mesmo tempo se está a poñer en risco as arcas municipais. E este acordo, aínda sendo consecuencia dunha mala xestión, tampouco podemos obviar que evita, como xa sabemos, procesos judiciais longos e custosos que acabarían aumentando a factura que tiñamos que pagar. É dicir, que no fondo, a pesar de todo, pois hai que decir que se aforraría algo de cartos á cidadanía. E iso é así. Este acordo para vostedes supoño que é un mal menor necesario, chega tarde, pero non por este acordo se vai poñer orden no desastre que teñen en contratación e na licitación dos servizos. Deso non nos cabe ningunha dúbida. Polo tanto, que máis podemos engadir? Que non nos enganen, que non nos mintan, que os seus pufos sempre veñen aquí para decir que temos que exercer unha oposición responsable, pero aquí os únicos irresponsables e cobardes son vostedes e se lle agotaron as excusas. Porque o seu relato cando estaban na oposición non ten nada que ver co que vostedes levan no goberno e son uns auténticos trileros e mentireiros. E agora mesmo o que temos que pagar é os platos rotos da súa mala xestión. Polo tanto, os únicos culpables son vostedes, isto quizáis sexa un mal menor e de aquí por diante pois viremos a pagar máis pufos ao Salón de Plenos pola súa única, exclusiva culpa. A continuación es el Partido Popular. Será Noelia. Cuando quieras. Bueno, buenos días a todos. Gracias, alcalde. Señor Lorenzo, al final el Partido Popular tiene que decir pues más de lo mismo que han dicho el Partido Socialista y el Bloque Nacionalista Gallego, ¿no? Pero a mí sí me gustaría hacerle una apreciación. Usted dijo que esto era un problema arrastrado. Yo creo que decir que es un problema arrastrado no es una explicación para los ciudadanos, es una justificación, porque les reitero que ustedes llevan gobernando aquí desde el año 2019, 6 años. Desde hace 6 años tuvieron tiempo, pues, para licitar, para ordenar y para evitar que la deuda creciese, sobre todo, para pagar antes. Por eso que no estamos ante una herencia del pasado, por mucho que ustedes quieran decirlo, sino que estamos ante una mala gestión del presente que se dejó pasar y se dejó pasar hasta que explotó y ahora tenemos que hacer frente a esta deuda. Es cierto que los contratos terminaron hace años, que las empresas siguieron trabajando y siguieron prestando esos servicios. Está claro, no se puede cortar el agua a los vecinos y tampoco se puede dejar las calles sin recoger la basura. ¿Dónde está el problema? Pues que no se pagó a esas empresas, siguieron trabajando y no se pagó lo que les correspondía. La deuda se fue acumulando y llegó a ser enorme hasta el día de hoy, que es lo que tenemos que pagar en estos momentos. Y la cosa es muy sencilla. Lo que viene hoy aquí al Pleno es decidir si se habilita el dinero para pagar todo y evitar juicios y evitar un coste todavía mayor para los ciudadanos, o si no se habilita, ¿no? ¿Podemos evitar pagarle tanto a la empresa del agua como a la empresa de la recogida de basuras? No, tenemos que pagarle. Pues si tenemos que pagarle, tendremos que pagarle ya y evitar que los vecinos, que todos los que estamos aquí sentados, acabemos pagándolo todavía más caro y probablemente en los tribunales si no pagamos la deuda hoy. Pero también hay que decirlo claramente, ya se lo dijeron los otros dos grupos, la deuda de hoy, la factura que vamos a pagar hoy, es consecuencia de dejadez y de improvisación durante estos 6 años. Ahí radica todo. Sin planificación y sin previsión hasta que el problema explota y traemos al Pleno, como siempre, el problema para que sean los grupos de la oposición, que nada tienen que ver con su gestión, los que le resuelvan los problemas. Por lo tanto, yo creo que esto no podemos estirar más el chicle, no da para más el debate. El Partido Popular no va a votar en contra, porque eso sería bloquear el pago de unos servicios que sí se han prestado y que al final bloquearlo lo único que significaría sería que acabarían costándole todavía más dinero a los ciudadanos de Ourense. Pero tampoco vamos a votar a favor. Nosotros no vamos a respaldar una forma de gobernar que no compartimos, en la que no hay planificación, en la que no hay prioridades, porque pagar a quien trabaja yo creo que tiene que ser una prioridad de una administración, y en la que no hay ningún interés por solucionar lo básico, porque lo que no se ve no hay ningún interés por solucionarlo. Y también de una administración que cuando trae al Pleno los problemas ya es demasiado tarde. Por lo tanto, nosotros nos vamos a abstener porque creemos que se puede ser responsable sin ser cómplice del desgobierno que hay ahora mismo en el Concello de Ourense. Nada más por mi parte y muchas gracias. Vamos ya con el segundo y último turno. Los 4 partidos otra vez. Empezamos por el grupo de gobierno, Democracia Ourensana. El grupo de gobierno es Fran Lorenzo. Son 4 minutos. Fran, cuando quieras. Bueno, voy a contestar brevemente. Vamos a ver, al margen de lo que pueda salir en lo que puso el alcalde en su momento, que la diferencia es entre la cifra con la que se acuerda con Ecourense, lleva IVA o no lleva IVA. El acuerdo es simple de entender. Lo que pasa es que parece que algún representante de algún partido político se debió perder algún programa de Barrio Sésamo cuando se hablaba de sumas y restas. Lo que está claro es que la reclamación de Viaqua de partida eran de 20 millones de euros más casi 10 millones de euros de Courense y que acabamos pagando 20. Vale, entonces hay 10 millones de ahorro. Entonces, gestión es que poner negro sobre blanco los costes, el que te reclama una concesionaria, y saber qué debes pagar y qué no debes pagar, y ahorrarle dinero a los ciudadanos. Obviamente, el servicio está dado, no estamos pagando un sobrecoste por estar en precario. De hecho, seguramente las nuevas concesiones van a ser más caras, se ha dicho y explicado infinidad de veces, porque los costes son mayores. Simplemente estamos pagando por el coste real que se ha dado estos años. Incluso el acuerdo que derivó de Viaqua ha hecho que el aumento de tarifas que luego va a presentar mi compañera Tamara haya sido menor del que inicialmente tenían estimado. Con lo cual, la verdad es que no sé, mezclan un montón de argumentos, medias verdades, para tratar de ocultar un argumento que se les está diluyendo, y ese mantra de la deuda oculta, de la quiebra del Concello, como ven que ese argumento no tira para más, pues tienen que mentir para tratar de salvar los muebles. Lo cierto es que este acuerdo es razonable, es la primera vez que por lo menos se despeja y se da una cifra cierta de los costes que tenemos tanto de agua como de limpieza, y esto nos va a permitir avanzar con las nuevas concesiones y permitir evitar gastos todavía mayores de reclamaciones judiciales, de intereses, que seguramente devengarían de estos procedimientos y de estas reclamaciones. Con lo cual, creo que en este sentido es un buen acuerdo para el Ayuntamiento y para todos los ciudadanos. Nada más. Gracias. Muy bien. Gracias. Luis Seara, del BNG. Nós de números o mellor non sabemos, pero damos argumentos sólidos. O problema é que vostedes non teñen contraargumentos para cuestionar os nosos. Non? E mire, poden decir o que queiran, pero o sol non se pode tapar cun dedo. A realidade é que llevamos a pagar a Viaqua unha débeda en base a un cálculo dunhas cláusulas nun contrato que non existe, sen un informe contradictorio, sin unha auditoría previa. Mire que non levan encargado vostedes informes e auditorías. E todo isto sin ter regularizada tanto a situación do contrato do lixo como a do abastecemento de auga, que no caso da auga nin están os pregos elaborados. Por tanto, isto non é unha cuestión de responsabilidade, doña Noelia, isto é unha cuestión de irresponsabilidade. Nós non podemos aceptar a liquidación que nos presenta Viaqua sin que haxa un mínimo contraste. Porque estamos falando de diñeiro público, de diñeiro das veciñas e veciños. Eso sí que para min é unha responsabilidade. Seguimos pagando por unha concesión que se ten demostrado deficiente ao longo destos anos. Un servizo que día así, día tamén, está a xerar problemas na veciñanza, con reventóns continuos das tuberías, cortes de suministro e, o que é peor, sin unha triste investimento ao longo destos anos. E lémbranse que lle dixen antes de que lle ia explicar por que tragan con Viaqua o que non tragaron con outras empresas? Sí, era simplemente que voulle explicar agora o que antes lle dixen que lle ia explicar por que tragan con Viaqua e non tragaron con outras empresas. Mire, vostedes non renovan a concesión e ademais intentan sacar tallada electoral deste acordo con Viaqua e vouno explicar. Mire, hai dúas modalidades de concesión. Hai unha concesión que leva aparellada a realización de investimentos, é o caso de Viaqua ou de Courense, e hai outras, como por exemplo do transporte público, cando agora que o Concello comprou os autobuses, que non leva aparellada esa realización de investimentos. Onde hai investimentos, hai amortización de custes ao longo dos anos da concesión. Iso sí, unha vez que expira a concesión, os custes desaparecen, por tanto, non poden seguir imputándose porque a concesionaria xa os recuperou durante 25 anos sobradamente. Que é o que fan con Viaqua? Pois fais unha cousa curiosísima. Os custos que estaban avaliados para un período de 25 anos, unha vez que remata a concesión, seguimos pagando durante estos 7 anos que leva en precario. E a trampa está que cando eu che encargo a ti unhas obras directamente, sin contrato, porque o contrato está expirado, evito a competencia con outras empresas. O único licitador é Viaqua, que é o que vai a facer as obras, por certo, por adxudicación directa, saltándose todos os procesos de contratación administrativa e cun claro menoscabo para o Concello, porque ao mellor resulta que hai empresas que poderían facer esas obras por menos importe. Reitero unha vez máis o que di o informe do Consello Consultivo de Galiza que encargaron vostedes. Esta situación resulta contraria aos principios de eficacia e legalidade, de liberdade de acceso ás licitacións, libre competencia e a selección da oferta económicamente máis vantaxosa que debe presidir toda contratación pública. Neste caso concreto, eses casi 2 millóns de euros que din vostedes que vai executar a empresa deberían estar destinados a minorar os custes do que temos que pagarlle a Viaqua, como así se fixo cos custos da antigua Edar de Reza. Porque Viaqua non nos regala nada. Están requete pagados desde que rematou a concesión. E o que están facendo vostedes, ademais dunha enganifa, é un roubo ás veciñas e veciños. Moitas grazas. Moi ben. Partido Socialista es Natalia Benítez. Cuando quieras. Moi ben, pois eu vou a ser sumamente breve. Eu creo que o Goberno Municipal trasladou hoxe aquí pois son excusas de mal pagador, nunca mellor dito. Hai unha puntualización que si lle quero facer ao Partido Popular e a súa voceira hoxe. A responsabilidade tamén é súa. Aquí, aínda que vostedes non nos recorden, de 2019, perdón, de 2015 a 2019 gobernou Jesús Vázquez. A ver, ao mellor non gardan un bo recordo, pero sí, gobernou o Partido Popular e ten parte de responsabilidade nisto, porque tampouco se fixo nada durante esos 4 anos, cando precisamente ese señor que vostedes colocaron de alcalde os iba a denunciar os xurgados porque non tiña licitadas as concesións e se estaban pagando xa importes millonarios porque estas empresas, concretamente Viaqua, xa iba ao xurgado a demandar o Concello e pedir a cantidad que lle correspondía, porque era obriga do Concello licitar o servicio e non telo nesas condicións. Polo tanto, sí teñen responsabilidade, por suposto que a teñen. Os que non a temos, neste caso, nos que levamos unha década sin gobernar nesta cidade, aínda que a algúns lle parece menos tempo, pero é así. E falan de responsabilidade sen apoiar a Gonzalo Pérez Jácome. Vostedes falan de responsabilidade, que se pode apoiar a Gonzalo Pérez Jácome sen ter responsabilidade. Vostedes, que son os responsables de que estea aquí e os responsables de avalar moitísimas operacións orzamentarias sen, vamos, con contrapartidas pouco gratificantes, porque ningunha se cumpriu, e a sabendas de que é unha estrategia non só de confort político, senón tremendamente electoralista. Miren, nós temos claro dúas cousas. Primeiro, que nós vamos a actuar sempre con valentía e con responsabilidade. Hoxe, mañá, pasado, con 24 millóns, con 25, con 3 ou con 10. Sen preocuparnos polo que dirán mañá e pensando sempre no beneficio da cidade. E, sobre todo, a quen se prexudica nas decisións que tomemos aquí. Entre Jácome e Ourense, non sempre eliximos Ourense. O Partido Popular sempre escolleu salvar a Deputación. Téñano claro, e que non lle quepa dúbida a ninguén. Polo tanto, hoxe, o Grupo Municipal Socialista vaise abster. Esa é a nosa posición responsable, valente e sempre pensando en Ourense. Outros e outras non poden decir o mesmo. Sí. Cando dice outros e outros non poden dicir o mesmo, supoño que se refire ao BNG, que vai votar en contra. Non? Dice, outros non poden dicir o mesmo, o BNG. Ustedes van a absterse por responsabilidade, o BNG non. Bueno, Partido Popular, por favor. Es Noelia, cuando quieras. Gracias de nuevo, señor alcalde. Bueno, dos aclaraciones solamente. Yo ya dije hace un momento cuál iba a ser la postura del Partido Popular, la misma que acaba de decir la portavoz ahora del Partido Socialista, la de abstenernos. Por lo tanto, nosotros también estamos actuando con valentía y con responsabilidad, exactamente con la misma valentía y responsabilidad, por lo menos, que ustedes. Por eso no entiendo el ataque ahora hacia este grupo. En todo caso, dijo una cosa que me llamó la atención. Decía usted que aquí gobernó Jesús Vázquez. Sí. Por cierto, con muy poco apoyo por parte del Grupo Socialista para sacar adelante las cosas importantes de la ciudad de Ourense, con muy poco apoyo. Si nos ponemos a contar, no sé si la báscula no salía más a favor de las cosas que le llevan aprobado ustedes a don Gonzalo Pérez Jácome en vez de a Jesús Vázquez. Entonces, uno cuando critica también tiene que saber medir esas críticas. Hablaba el Bloque Nacionalista Gallego del informe consultivo. A mí, yo lo que usted quiera. Pero aquí hay una cosa que está clara, que si no pagamos hoy, el robo a los ciudadanos a Ourense va a ser mayor y más caro dentro de unos meses. El robo va a ser más caro dentro de unos meses. Va a ser más caro con intereses, nos vamos a meter en procesos judiciales y se va a pagar con el dinero de todos los ciudadanos. Y lo hemos visto ya con la empresa de transportes de autobús, cuánto hemos pagado en intereses. Yo lo que les digo, lo dije hace un momento y lo repito, es que nosotros nos vamos a abstener. La empresa hizo su trabajo, la empresa tiene que cobrar y lo que tenemos que evitar Bastante están pagando los ciudadanos, bastante van a pagar, y lo que le tenemos que evitar son males mayores. Más nada y muchas gracias. Me pide la palabra el señor secretario. Sí, bo día. Vamos a ver, pedín a palabra porque quería facer unha puntualización sobre unha afirmación que fixo o señor Seara, verbo dun informe meu. Antes de... Perdón, ¿qué quiere? ¿Quiere pedir la palabra usted? ¿Quiere pedir la palabra? Un segundo. Un segundo, por favor. Dígame, señor Pérez, señor Seara, por favor, tiene el micrófono. Ya no hace falta que grite, que tiene el micrófono. No, mire, eu non veño aquí a debatir co secretario. Isto estáse convertindo na norma, vale? Se o secretario se sinte aludido, pois, efectivamente, nas próximas eleccións que se presente por Democracia Ourensana, vale? Porque isto non é de recibo e, desde logo, nós non vamos a permitir que esta sexa a tónica deste pleno. Eu veño a debatir aquí co resto dos compañeiros e compañeiras do resto dos grupos. Gracias, gracias. No, ya está, Seara. Seara, ya está, ya está. No decías lo mismo cuando querías que interviniera constantemente el interventor. Ahí no decías lo mismo. Y cuando yo decía que se venía a debatir con ustedes, ahí no decías lo mismo. No decías lo mismo. Cambias de discurso, como demostraré después, que cambias de discurso con todo lo que has dicho antes, que demostraré lo incoherente que eres. O sea, acá, este pleno es el pleno de las incongruencias, porque todo como te acabas de poner ahora, porque el señor secretario, que tiene derecho a advertir cuando se habla de algo de ilegalidades, si están para aquí algo el señor secretario, no, si está aquí algo el señor secretario, el señor interventor, es para advertir de ilegalidades, y tienen que pedirme a mí permiso por si pueden utilizar la palabra y se le dará o no, ¿vale? Lo que no pueden hacer es meterse en el debate político porque sí, por eso alguna vez aquí se le dejó una palabra, como en su día se le dejó al interventor, pero por temas de legalidades sí que tienen derecho a hablar. Total, que en este caso es totalmente procedente. Ahora, lo que me llama la atención no es que yo le dé la palabra al señor secretario y se la ceda o al interventor si procediera. Lo que me llama la atención es que usted se escandalice porque habla el señor secretario, pero constantemente pedía que se pronunciara el señor interventor. Eso es lo que realmente es absurdo del BNG. Es lo que realmente es absurdo. En cualquier caso, ahora vamos a escuchar al señor secretario y después le voy a rebatir yo de este tema. Por favor, ahora se ausenta el BNG, que se marcha, muchas gracias. Ahí demuestran lo demócratas que son. Cuando hable el interventor también se van. Bueno, no tiene derecho a la palabra. A ver, ¿quieres hablar? A ver, habla ahí, habla ahí. Sí, é que non vai falar como secretario, vai falar como city manager que fixo un informe para este expediente. Digo que é un auténtico escándalo e é unha vergonza, pero nada, non pode extrañar nada vindo de ti. Vale. Pero venís despois que vou hablar yo ou non? Seara, despois vou hablar yo. Bueno, señor secretario, por favor, cuando quiera. Bueno, pido disculpas por la parte que me toca por este incidente. Ni siquiera el señor Seara esperó a saber qué es lo que quería decir yo. Evidentemente no pretendía debatir con él, simplemente quería preguntarle si era cierto que en su primera intervención había afirmado que en mi informe se obviaba un dictamen de la Junta Consultiva de Contratación Administrativa, el 7621. Dijo que yo no había tenido en cuenta ese informe, que lo obviaba. Yo dedico 6 páginas de mi informe a analizar el informe de la Junta Consultiva y creo que tengo derecho a que por lo menos no se falta la verdad en cuanto al contenido de mi informe. No iba a entrar en nada más, pero es que ni siquiera pude aclarar qué es lo que quería decir. Lo primero que quería era pedirle que me confirmara si él realmente afirmaba que yo no hacía mención y ocultaba la existencia de ese informe de la Junta Consultiva, porque me parece grave que se diga eso, simplemente. Y lo que quería decir es que en un informe que le envié a él por correo electrónico el miércoles pasado, casi me lo pidió en la comisión informativa, figuran 6 páginas analizando ese dictamen, una sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Valencia, otro dictamen más anterior del año 17, perdón, del año 19, aunque el número es 17, de la Junta Consultiva y nada más. Simplemente eso. Muchas gracias. Bueno, pues el BNG ha abandonado el pleno. Entendemos, no sabemos si van a venir después. Precisamente mi contestación, pues yo me voy a centrar sobre todo en las mentiras que han dicho y las incongruencias y contradicciones, que son muchas. Así que, bueno, les voy a hablar para ellos porque supongo que me verán telemáticamente, bien por la televisión, bien por internet, y además también le tengo que contestar pues, a los demás aquí presentes de los partidos. Bueno, el BNG hablaba de deuda oculta, siempre están con ese rollo, ustedes recordarán, lo que acaban de demostrar aquí demuestran lo demócratas que son, pero ustedes recordarán que siempre están diciendo que yo estoy aquí gracias al Partido Popular, y es una verdad a medias, porque estoy aquí gracias al Partido Popular, igual que estoy aquí gracias al PSOE y al BNG. Es decir, ellos dicen, es que si el Partido Popular votara a otro alcalde, usted ya no estaba ahí. No, claro, y si el PSOE y el Bloque votaran a un alcalde del Partido Popular, yo tampoco estaba aquí, o sea que es exactamente lo mismo, pero utilizan lo que es una verdad a medias. Y eso lo llevan también con este tema, diciendo, por ejemplo, el tema de que es una deuda oculta. Dice, es que usted, esto no está en la contabilidad. Claro que no, porque no está en la contabilidad hasta que sea contabilizado. No puede estar en la contabilidad hasta que sea contabilizado, pero no es una deuda oculta porque los funcionarios del Concello ya la tienen en previsión y entonces, a la hora de en el remanente permitir que se utilice el remanente del Ayuntamiento de Ourense, que el remanente del Ayuntamiento de Ourense, un montante puede rondar los 150 millones de euros, pero tiene muchísimos pagos comprometidos, pues los funcionarios del Ayuntamiento de Ourense, desde el tesorero y su equipo, ya bloquean y no se puede gastar esos 150 millones de euros porque hay dinero que hay que pagar, que ya se tiene en estipulado. Sean, por ejemplo, indemnizaciones varias por cosas de urbanismo que se hizo aquí entre el PP y el PSOE y el BNG hace 10, 15, 20 años, entonces hay un dinero ahí que tienen en previsión, alguno bloqueado, otro no, y luego hay servicios que se han prestado, que no se han cobrado, como es, por ejemplo, el agua y la basura, que desde tesorería y desde otros departamentos pues se bloquea y no se puede gastar, con lo cual en ningún momento es deuda oculta porque está en los libros, en lo que sería en la economía del Ayuntamiento de Ourense, pero no pasa a la cuenta X hasta que esté realmente contabilizado céntimo por céntimo o se estipula una cantidad final. Entonces dicen, ah, como no está aquí es que es deuda oculta. Es una verdad a medias, como lo que han dicho que yo soy alcalde gracias al Partido Popular. Eso es el argumento del BNG. Bueno, aparte de sus mentiras diciéndome de perfil falso, cree el ladrón que todos son de condición. Los que hacen perfiles falsos creen que nosotros hacemos perfiles falsos en las redes. Respecto al tema de la deuda, dicen, ustedes o que van facendo con isto é que a bola siga medrando. No, nosotros lo que vamos a hacer aquí es pagar. Y si realmente no pagamos aquí, es lo que antes dijo Noelia, y eso lo dijimos otras veces, es que esto acabaría en el juzgado y entonces tendría unos gastos superiores. Y entonces aquí es donde realmente empiezan las incongruencias, principalmente en este debate, se lleva la palma, es el señor Segarra del BNG, que dice que antes, en su día, ellos dijeron que no iban a pagar, por ejemplo, de los autobuses, y entonces le dijimos, oye, vosotros sois unos sinvergüenzas, por una razón. O sea, estáis en contra de pagar lo que teníamos que pagar de los autobuses, que eran 16 millones de euros, y entonces estáis siempre criticando que tenemos deudas y criticáis que tengamos intereses. Pero si vosotros ahora votáis en contra, lo único que hacéis es que esa deuda aumente y aumenten los intereses. Entonces ahora aprendieron y vinieron con otro argumento del BNG. Y dicen, no, nosotros no reconocemos esta deuda. No la reconocemos. Y esto me recordó cuando entró Podemos. Cuando entró Podemos en lo que es la esfera política, empezó a decir un debate que decía que no reconocían la deuda del Estado español, que era una deuda que entonces bajaba del billón de euros, y decían, no reconocemos esa deuda. Entonces no se va a pagar. Entonces lo primero que hay que hacer es una auditoría de la deuda. Recuerdo que dijeron eso en varios programas de televisión. Y claro, la historia es esta. Mire, perdone usted, la deuda no es que usted la tenga que reconocer o no, es que es la deuda contraída legalmente por unos dirigentes que fueron elegidos democratamente, presidentes anteriores. Así que hay que pagarla sí o sí. ¿Quién es usted para decir no la reconoce? O sea, es una deuda legal de unos presidentes y punto. Entonces, estas personas aquí, una animalada que decía Podemos de aquellas, pues esto es lo mismo, dicen, no reconocemos la deuda. Entonces, ¿qué ocurre? ¿Qué es lo que decía las contradicciones? Resulta que cuando muchas veces, el otro día, por ejemplo, dijeron, oiga, ustedes no quieren hacer un edificio que los funcionarios del Concello han dicho que se puede reformar, que es de la Trinidad. Y nosotros hemos dicho que no queremos ir por ahí. Cuando es un proyecto que lo hicieron los funcionarios del Ayuntamiento, que no hay que contratar consultorías porque lo hacen los funcionarios del Ayuntamiento de Ourense. Vale. Y ahora coge, dice que los funcionarios, él siempre pone a los funcionarios como si fueran realmente la palabra de Dios. Y ahora coge y dice, hay que hacer una auditoría externa. Y no le vale lo que dicen los funcionarios. Es decir, lo que hoy traemos aquí, que son las deudas que tenemos que pagar, están avaladas y cuantificadas por los funcionarios del Ayuntamiento de Ourense. Los políticos no lo podemos hacer, lo hacen los funcionarios. Y ahora dice el señor Seara, no, hay que hacer una auditoría externa. Pero si él siempre está criticando hacer auditorías externas, que es contratar a gente privada. Ahora no le vale lo que dicen los funcionarios. Hay que contratar una auditoría externa, que es lo que siempre critica. Y luego coge y dice, y tiene razón, yo aquí siempre critiqué una cosa, lo ideal es que los servicios no pueden estar en precario, por eso tenemos que licitar cuanto antes. Lo que no dijo él, por ejemplo, es que Santiago tiene casi todo en precario. Y ni está ni se le espera. Porque nosotros estamos a punto de adjudicar ahora mismo los autobuses y las basuras. En Santiago ni siquiera se licitaron los autobuses. Y el agua, por supuesto, tampoco. Nosotros licitaremos el agua en cuestión de un mes. En Santiago parece que en este mandato no se va a licitar. Entonces, él, BNG, que gobierna en Santiago, él eso no le dice. Pero lo que me llama la atención de este tema es que dice lo siguiente, que es verdad, en precario las cosas no deben estar. ¿Por qué? Porque entonces lo que estás haciendo es que una empresa, más lo dije yo aquí muchas veces, una empresa que otras empresas no pueden concurrir porque está una prestando ese servicio. Entonces, ¿qué ocurre? Hay que licitar para que varias empresas tengan, sobre todo, derecho a hacer ese tema. Entonces, ¿qué ocurre? Eso es totalmente cierto, pero dice el señor Seara, porque claro, hai que o ideal é poder ofertar para que veña o mellor postor e faga a súa oferta, claro. Sin embargo, cuando hacemos eso para adjudicar la pajarera para que dársela al que mejor precio hace, dice, non, déronlle a un amigo, déronlle un amigo. Cuando licitamos, dice que se lo damos a un amigo. Y cuando no licitamos, dice, pero ¿cómo no licitan? Para que gane el mejor postor. O sea, que el mejor postor depende como lo quiera decir. Y luego está el tema del precio, y aquí sí que ya le contesto a todos sus temas. El tema del precio es mentira que al estar en precario, estas deudas no son por estar en precario, estas deudas son por no pagar un servicio prestado. Número dos, con lo cual hay que pagarlo sí o sí. Número dos, el precio, dice, claro, es que é un precio moi caro por estar en precario. No, es el precio actualizado. Y entonces es el precio que vamos a pagar cuando se saque licitación. Posiblemente licitación, como tiene más servicios que se van a pedir, va a ser más caro. Con lo cual no es cierto que sea más caro por estar en precario. Y logo hai unha cosa que decía de la mentira que decía. Oiga, que ustedes facían unha cousa. Cando ustedes ten un precio, como é un tema de Viaqua, primeiro, Viaqua sí que fixo inversións porque teñen un remanente aí, bueno, non sei como é o tema, pero sempre fan unhas inversións que se fixeron estando incluso en precario, teñen que facer inversións. Pero me hace gracia unha cosa que dijo lo siguiente. Dice, cando ustedes dicen, por exemplo, o tema de autobuses que teñen 10 anos, aí van unhas inversións. Entonces, nesos 10 anos vai o servicio máis as inversións. Pero cando se acaba o contrato e continúan en precario, siguen cobrando o mesmo, pero sin inversións que se están aforrando. Miente, es un auténtico mentiroso compulsivo el señor Seara. No, lo que se está cobrando ahora no tiene que ver con las inversiones, tiene que ver además con un aval del juzgado que es el precio del coste realizado. Entonces, cuando los autobuses cobran al año, no te están cobrando las inversiones, que eso ya se amortizó. Te están cobrando lo que el juzgado le avaló, que es el coste del servicio actual. Y el coste del servicio actual está avalado por el juzgado. Entonces, realmente miente constantemente. Lo ideal es que esto no estuviera en precario, pero vamos a licitar. Ahora bien, cuando se licite, no va a salir más barato. Seguramente no salga más barato, sino más caro. Entonces, miente cuando dice, oiga, estamos pagando un sobrecoste. No, lo ideal no es estar en precario, pero miente constantemente diciendo sobre todo esto de la deuda. Segundo, ahora mismo vamos aquí a liquidar una deuda que teníamos, hemos llegado a un acuerdo porque hemos evitado un pleito donde sería mucho más. Entonces hemos llegado a un buen acuerdo y tenemos que pagar estas cantidades. Estas cantidades es servicios prestados no cobrados. Es como cuando compras una mercancía a un comercio y la tienes sin pagar. Coño, la tendrás que pagar tarde o temprano. Si has comprado mucha mercancía, la tienes que pagar. Y lo que vamos a hacer ahora es pagar un servicio prestado. No es una deuda porque sí que aparezca de la nada. Si tienen algo más que decir, porque me extendí ustedes si quieren decir alguna cosa más, ya que no está aquí el señora, pues nada. Me va a decir de Jesús Vázquez. Dices que ustedes ahora mismo no la aprobasteis nada, Jesús Vázquez, perdona. Es que Jesús Vázquez no trajo nada aquí. A Jesús Vázquez en 4 años no había nada que aprobarle, porque no trajo nada. ¿Qué trajo aquí el señor Jesús Vázquez? Prácticamente nada. En 4 años el Jesús Vázquez del PP hizo un parque infantil. 300.000 euros se gastó una reforma del parque infantil. En inversiones no hizo nada más. Dice el señor Araujo así con la cabeza, que yo sepa de obras, hizo un parque infantil, pero si me quieres decir alguna más, recuérdame que lo digo. Señor Araujo, dígame qué obras hizo el señor Jesús Vázquez en 4 años. Pois mire, nesos 4 anos planificáronse varios plans de obras. Digo qué obras hizo, no me hable de planificación. Obras, dígame qué obras hizo aparte del parque infantil, por favor. Vou a dicirlle que aparte da Rúa Concello e aparte do parque infantil, se empeza vostede por Santa Cruz de Arrabaldo, encontrará obras de saneamento dese plan de obras. Podes ir vostede á Ribeira do Miño, encontrará obras que teñen que ver con ese plan de obras. Vaya vostede a todas as parroquias deste término municipal. Conocidas ninguna, ¿no? Home, eu número ya si quere todas. Que pasa? Hombre, obras menores seguramente hizo muchas, solo faltaría que no hiciera chapuzas. Chapuzas sí, pero ¿qué obras conocidas hizo? Aparte de decir, ¿qué obras conocidas? Voy a decir, si non me pisa, voy a decir todas as obras que se fixeron, ya as que vostede se adxudicou como súas. Pero dígame una conocida, una conocida. Vaya vostede á parroquia de... A parroquia de Vilar das Tres, por exemplo, e atopas unha das rúas que está feita con ese plan de obras. Vaya Pero una conocida en la ciudad, por favor. Pero si déixeme falar, tranquilo, porque desas obras das que vostede hoxe presumiu, ou fai uns meses presumiu. Al final no dice nada, Araujo, lo siento, no está diciendo nada. Falar, é que se non me No, falar. A ver, Araujo, perdón un A ver. segundo. Yo te dije, te di la palabra, espera un segundinho que te corté. Te di la palabra porque me dijeras que hizo más obras que Concejo. Entonces, dime, por favor, no me digas obras del rural. Dime qué obras hizo en la ciudad conocidas, por favor. ¿Qué obras hizo en ese mandato? No me digas planificación y que nosotros nos aprovechamos, que ese es otro debate. Dinos qué obras hizo en 4 años. En 4 años, ¿qué obra hizo conocida en la ciudad Jesús Vázquez? Ahora vai me deixar falar, sí. Home, que sí, pero Esto non es un debate, pero eh. Non me pise, porque se non parece como que estou eu ganando e vostede me pisa para que non lle gane, e iso tampouco lle queda. Non queda vostede ben con eso. Pois mire, todo o que se fixo en Oira fíxose gracias a ese plan de obras. Todo o que se fixo na Ribeira de Canedo fíxose En Oira non gracias se a ese hizo plan de ninguna obras. obra. En obra non se hizo ninguna obra. Ah, no, bueno, é que vostede non as coñece, claro, vostede non coñece a contorna de Oira, non coñece o que é a traseira dos polideportivos onde están os aparcamentos e todos. Eso lo hicimos nosotros, no lo hizo él. Oh, que va, vostede No, eso lo hicimos en nuestro mandato. No. A ver, vamos a ver. No, se acabó el debate. A ver, le he dicho en 4 años qué obras hizo Jesús Vázquez. Y usted me acaba de decir una que se hizo en el año 2020, que Jesús Vázquez no era alcalde. Entonces, yo le estoy diciendo qué obras hizo en 4 años y usted ha sido incapaz de nombrarla. Bien, usted nombró la de Oira. Y dice, esa obra la planificó Jesús Vázquez, pero no la hizo Jesús Vázquez, señor. Entonces, no, señor, la tuvimos que hacer nosotros porque él era incapaz, aunque lo hubiera planificado en aquel mandato. Entonces, en 4 años fue incapaz de hacer ninguna obra y no me ha sido capaz de hacer ninguna. Yo creo que el debate muere aquí. No me puede decir. Yo le pregunté por obras hechas, no planificaciones, obras hechas. Entonces, el debate muere aquí. Diga algo más, pero el debate muere aquí. Non pretendo ganarlle ningún debate porque aparte non viña preparado nin estou preparado ahora para debatir con vostede. Solo dicirlle que eu vivín con vostede como 10 reunións técnicas con técnicos do Concello de Ourense para reparar os contenedores soterrados e vostede boicoteou a reparación dos contenedores soterrados, boicoteou a compra dos contenedores soterrados, obligándonos a facer múltiples, No es cierto, pero múltiples estudios para reparar os contenedores que hai na actualidade e 6 anos despois vostede non foi capaz de arreglar ningún contenedor soterrado. Bueno, al final lo que yo le dije yo es que yo le hablé de las obras, señor, nada más. Lo otro ya está licitado y ya está a punto de adjudicarse la basura. Y de los contenedores y todos. Por cierto, no hable de contenedores, que ustedes votaron en contra el otro día de comprar contenedores. Entonces, por Dios, no hable usted de contenedores, que acaban de votar en contra de comprar contenedores en la ciudad, en el anterior pleno. Bueno, se acabó el debate, porque si no. Venga. Bueno, pues nada más, que nosotros no hemos bloqueado nada porque el señor Jesús Vázquez no trajo aquí nada. Y nada más, simplemente ya para rematar, porque si no se extiende mucho el debate. Ahora, tranquilo, que lo vamos a ahorrar en tiempo, que el bloque no está. No sé si van a querer volver a entrar. Ah, simplemente voy a decir una cosa del bloque para que ustedes vean de qué gente estamos hablando. Miren, el bloque, cuando vino el AVE a Galicia, que entró en Galicia en el año 2021, es para decir qué clase de calaña es la que acaba de marchar. Ustedes recordarán cuando entró el AVE aquí, llegó en diciembre del año 2021, ¿no? Bueno, pues el bloque se opuso porque estaba en contra del AVE, porque está a favor de fortalecer las mercancías. Ustedes recuerdan que estaba hablando de las cercanías. Entonces el bloque estaba en contra del AVE porque lo que quería era cercanías. El bloque no quiere progreso, quiere miseria para luego repartir ellos la miseria y estar en el poder como en Cuba. El bloque lo que quiere es Cuba, es el modelo que quiere. Entonces el AVE no lo quiere porque lo que quieren es el modelo de cercanías y todo eso. Pero fíjense, es repetirse la historia, porque hace 50 años los fundadores del bloque, ¿vale?, que forman el núcleo de la UPG, estaban en contra de la AP9. Y usted no sé si se recuerda que se llamaban a Navallada de Galicia. Cuando se hizo la AP9, que vertebró Galicia, la autopista que va desde Vigo hasta Coruña, le llamaban a Navallada de Galicia. Lo mismo que dijeron con el AVE en 2021, lo decían en los años 70 con la AP9, la autopista, a Navallada de Galicia. Y resulta que aquí, resulta que la única reivindicación que ahora tiene el BNG en Madrid, como representantes de Galicia, es conseguir que la AP9 sea gratuita y es su auténtica santa. Han convertido lo que era la AP9, que era a Navallada de Galicia, en su único discurso cuando están en Madrid. Ten que facer gratuita esa gran autopista que vertebra Galicia. Fíjese cómo cambiaron y cambiaron el discurso estos comunistas, es lo que quería decir a ese tema. Bueno, pues nada más. Darle las gracias al PSOE y al PP por no bloquear este tema. Darle las gracias al PSOE y al PP, el bloque lo que quiere es eso, que esté todo esto sin pagar, todo enfangado, más intereses, ir al juzgado, y es lo que realmente quiere. El bloque quiere. miseria y arruinar todo para luego ellos intentar llegar al poder. Es lo que quiere el bloque. Y darle las gracias por la responsabilidad al PSOE y al PP, porque esto hay que pagarlo sí o sí. Así que nada más. Nos vamos ya a votar. Votos a favor. Democracia ourensana. Votos en contra. Ninguno. Y abstención. PP y PSOE. El BNG iba a votar en contra, pero como se marcharon del pleno, pues no pueden votar en contra. Bien, nos vamos ya con el segundo punto del orden del día, que será más breve que este, indudablemente, y es una modificación, en este caso es una resolución de alegaciones y aprobación definitiva de la ordenanza reguladora de las tarifas de los servicios de abastecimiento, saneamiento y de depuración del agua del Concello de Ourense. Señor secretario, tiene la palabra. Gracias. Ben, o ditame da Comisión de Pleno adoptado o 22 de outubro de 2025 co voto favorable do Grupo de Democracia Ourensana e as abstencións do resto de grupos, é favorable a adopción do seguinte acordo. O primeiro, desestimar as reclamacións número 1, 2 e 3 presentadas durante o trámite de información pública polos motivos expresados no informe do Coordinador Xeral da Administración Municipal de data 11 de xullo de 2025, ao que se presta conformidade que serve de motivación do presente acordo. Segundo, aprobar definitivamente a ordenanza reguladora das tarifas dos servizos de abastecemento de auga potable, sumidoiros e depuración de augas residuais do Concello de Ourense, conforme ao texto que consta como anexo 1 ao presente acordo. Terceiro, ordenar a publicación do presente acordo en unión do texto íntegro da ordenanza definitivamente aprobada no Boletín Oficial da Provincia e na sede electrónica do Concello. Cuarto, notifíquese ás persoas interesadas que formularon reclamacións no trámite de información pública en unión do informe que serve de fundamento legal a este acordo coa indicación dos recursos legais procedentes. Moi ben, pois do Grupo de Goberno de Democracia Ourensana tamén, Tamara Silva, concelleira, cando queiras. Ben, bos días, señor alcalde, bos días a todos. O que traemos aquí é a aprobación definitiva da ordenanza de tarifas de auga. No pleno do 19 de maio trouxose a aprobación inicial e, continuando cos trámites para esta aprobación definitiva, se expuxo, como acaba de explicar o señor secretario, a exposición pública, presentando tres alegacións: unha de Luis Seara, outra da Asociación do Cimborrio Casco Vello e outra da Asociación de Familias Monomarentais, que se desestiman, e explicarei resumidamente un pouco en que ían estas alegacións e o porqué da súa desestimación. A nova ordenanza deixase en vigor as anteriores que había, que eran de tasas, a número 10 e número 11, quedan automáticamente sen estar en vigor. Aínda así, se están a proceder cos trámites para seren derogadas, que estimaban tanto Seara como Cimborrio. O estudo económico usado está asinado pola Coordinadora de Infraestructuras e Medio Ambiente, non por Viaqua, como expuña Luis Seara, nin por Piguas, como expuña o caso do Cimborrio. No caso de facer un novo regulamento municipal de auga, non é obxecto da ordenanza que expuña Luis Seara, logo afirma que falta o informe do señor secretario do Pleno. Este informe non é preceptivo, si que é o do asesor xurídico, como recolle o artículo 122.5 no seu apartado E da Lei de Bases de Réxime Local, como expuña o Cimborrio. Por último, a bonificación para familias monomarentais que solicitan, igual que no caso das familias numerosas, se desestima porque no caso de familias numerosas se dá esta bonificación ao estimarse que son maior número de persoas por vivenda, que non se cumple no caso de familias monomarentais. No caso de que tamén presentan informes por estaren en risco de pobreza ou de exclusión social, neste caso, se é así, xa están contempladas, porque hai unha bonificación para familias en caso de exclusión social, que neste caso sería do 100%. Por eso se desestima. Por último, dentro dos trámites, se recibiu o informe da Comisión Superior de Precios de Galicia con data do 17 de outubro. Este informe é favorable. É dicir, a Comisión de Precios de Galicia informa favorable a ordenanza que traemos aquí para aprobación definitiva. Resumo brevemente como quedaría a ordenanza en sí que pretendemos aprobar. O custe total do servicio ascende a 9.975.616,99 euros, tal como expuxo no anterior punto o meu compañeiro Fran Lorenzo. Este custe engloba o total, tanto o prezo como a actualización, como todas as infraestructuras que conlevan. As tarifas quedarían nun 40% os costes fixos. que se repercutiría igual tanto a consumidores domésticos como a consumidores non domésticos, e o 60% dos costes fixos máis os variables é o que vai por tramos de consumo. Hai tres tramos, de 0 a 10 metros cúbicos, de 10 a 20 e máis de 20, aumentando o prezo un 50% en cada un dos tramos. Nestes tramos, no 60% dos custes de fixos máis os tramos variables, aquí sí que non é igual para usuarios domésticos e non domésticos, sendo no caso dos non domésticos un 50% máis de maior prezo, porque se considera que este servicio é para realizar actividades económicas polas cuales poden percibir ingresos. Logo, como xa dixen antes, esta tarifa conta cunha bonificación para familias numerosas que se aplican o primeiro tramo de consumo, o sea, o prezo do primeiro tramo de consumo, sexa cal sexa o consumo real, e unha bonificación do 100% para a situación de exclusión social. Esta bonificación do 100% para persoas en exclusión social non existía na anterior ordenanza e a incluímos nesta nova. Como conclusión, é certo que estamos a pedir un esforzo económico aos nosos cidadáns, porque a lei nos obliga a repercutir o prezo real do servizo aos usuarios. Este esforzo consideramos que é asumible. Estamos a falar de que para un uso doméstico do tramo de 20 metros cúbicos ascendería a 4,75 euros ao mes, e para usos non domésticos sería de 17,22 euros mes. Estas tarifas están en liña co resto das cidades galegas, incluso por debaixo no caso de Vigo ou da Coruña, e que esta tarifa o que busca é o que promoven as leis medioambientales, como repercutir os costes fixos son menores que noutras cidades. Vale. Esta tarifa ten menores costes fixos, incluso que a anterior ordenanza, porque o que se busca é incentivar as políticas medioambientais de baixos consumos. Polo tanto, esperamos contar co voso apoio para a aprobación definitiva da ordenanza de tarifas da auga. Moitas grazas. Gracias, Tamara. Vamos ahora al PSOE. El bloque no está, con lo cual no hay turno para el BNG. El bloque, como su propio nombre indica, está aquí para bloquear y como siempre votan a todo que no, pero en este caso ven que están saliendo las cosas en que ellos voten que no, pues también es el motivo a lo mejor porque se ausentan. Si ellos su voto fuera decisivo, seguramente se quedarían. También están demostrando que el debate les es secundario, si no estarían aquí. Por favor, Natalia, ¿quién va a hablar del PSOE? María, cuando quieras. Bo día, grazas. Con respecto ao debate anterior, se me permite, o parque infantil, que é o que se atopa en Concejo, deixouno prácticamente feito o Partido Socialista antes de marchar, e o Partido Popular o que fixo foi inaugurar. Pero bueno, ben, tamén as concesións é de Aurea Soto. Mi mandato por un parque, mi mandato por un parque infantil. Bueno, eu é por matizar, porque como cada un está colgando a súa medalla en temas que non teñen que ver co que traemos hoxe a pleno, pois por decilo, porque quedou redactado o proxecto. Que? Ah, eu? Si, home. No 2015. Estaba aquí literalmente. Que as concesións en precario, claro que non salen máis caras. Dalle. Se unha concesión está en precario, non a podes pagar. E agora veñen a pleno as débedas cos intereses e cos xuros e, polo tanto, sáleche máis caro. Por eso hemos llegado a un acuerdo con una quita. Por eso ha habido una buena quita y es una gran quita la que hemos hecho. A marxe do recoñecemento extrajudicial que chegara coas concesionarias. Se hizo una quita por todo, por los intereses y por todo. A ver, que logo non me vas dar máis tempo. Non dialoguen entre vostedes. En maio, o 19 de maio de 2025, veu a este pleno a actualización das tarifas da auga. Levaban sen actualizarse dende o ano 2013 e 2012, me corrixa a concelleira, é certo que débense de actualizar os custes do servizo de auga. Servizo de auga que está en precario e que di o alcalde de Ourense que vai licitar. Non sería moitísimo mellor licitar primeiro o servizo e posteriormente actualizar as tarifas da auga e así non teríamos unha discusión sobre canto nos costa o servizo? E no caso de facelo deste xeito, non sería moitísimo mellor que esta suba, porque será unha actualización para nós, pero é unha subida grave para moitísimas familias desta cidade, porque a suba da auga temos que subirlle a suba de todo, como, por exemplo, o prezo das cousas, non dos salarios, dende logo, e tamén do lixo, que xa temos todos a actualización das tarifas da auga. Esta actualización implica que sube o recibo do lixo unha media dun 40%. É certo que son 5 euros. 5 euros para moita xente é moito diñeiro se o sumamos a outros custes. O problema de actualizar as tarifas da auga é que no pleno do 19 de maio o alcalde de Ourense dixo que el non ten absolutamente nada que ver con esta ordenanza. Nada que ver. Polo tanto, a ordenanza pode ser técnicamente perfecta, pero carece de ideoloxía de ningún tipo. E, polo tanto, a todos nos afecta por igual. E eso é gravísimo dende un punto de vista político, porque aquí o que estamos é para facer política. Para facer política. Pero non se preocupen porque Democracia Ourensana lembrou, acordouse das familias en exclusión social e vulnerables, que, como dixemos e reiteramos, da exclusión desta bonificación do 100% se benefician 9 unidades de convivencia en Ourense. 9. 9. A Gonzalo Pérez Jácome hai cousas que lle importan e hai cousas que non. As que non lle importan, e por moito que os critique, as deixa en mans de técnicos desta casa ou de fora desta casa, contratados por el por libre designación. Entón, temos unha ordenanza dende un punto de vista técnico perfecta, moi ben, pero sen ningún tipo de implicación política. E isto nos leva a que, por exemplo, se presente unha alegación da Asociación Galega de Familias Monomarentais, que nos presentamos unha alegación indicando que se lles chame monomarentais e non monoparentais, e así é como queren que lle chamen os da asociación, porque o 80,7% das familias monomarentais están sostidas por unha muller e 5.187 fogares da nosa provincia están en risco de exclusión social. Estas familias, non se preocupen, porque como non son máis, non consumes máis, polo tanto non poden beneficiarse do mismo bono que as familias numerosas. Un parágrafo. Nun parágrafo descártase por completo a alegación dun grupo de familias desta cidade, que teñen problemas moitísimo máis importantes que pagar o Home, hoxe todo o mundo se excede, eu tamén. Polo tanto, están discutiblemente calculados os costes do servicio para aplicar a nova tarifa da auga. Increméntase o recibo da auga un 40%. Aféctanos a todos por igual. Non se teñen en conta os colectivos máis vulnerables, ningún tipo de implicación social, nin tampouco a recuperación dos custes e investimentos en materia medioambiental, recursos hídricos e demais. O problema da tecnocracia é que é antidemocrática, porque a xente xa non pode participar, que é deshumanizadora, porque non se teñen en conta a xente, as persoas, e que é terriblemente conservadora. Ao final, Democracia Ourensana é moi de dereitas. Partido Popular. Ana Méndez, por favor. Bueno, bos días a todos e a todas. En primeiro lugar, gustaríame desexarlle ao señor Barquero o mellor. Creo que coa súa marcha non só perde o Partido Socialista, senón que perdemos todos os concelleiros que estamos neste pleno. Con respecto a este punto da orde do día do pleno extraordinario, pois nos imos manter a posición que xa expresamos na aprobación inicial, que foi a abstención, e quero explicalo con claridade. Esta ordenanza nace Dunha obriga legal, efectivamente, o principio de recuperación de custos que está recollido no texto refundido da Lei de Augas e da Lei Galega. Por suposto, o Concello tiña que actualizar unhas tarifas que estaban fixadas hai máis de 12 anos, pero que eran deficitarias e alleas, efectivamente, señora concelleira, á realidade actual. E isto é indiscutible e nós así o recoñecemos. Pero tamén é certo que o momento e a forma elixidos polo goberno municipal pois non son os máis axeitados. Traer unha ordenanza destas características cando o contrato de xestión con Viaqua leva 7 anos vencido e sen aprobar ademais o regulamento do servizo de augas, pois xera unha inseguridade xurídica e deixa moitas incógnitas sobre como se aplicará o novo réxime de prestación patrimonial. As tres alegacións presentadas, as das asociacións veciñais, do sector empresarial e de outros colectivos, pois puxeron efectivamente de manifesto carencias que son importantes, como a ausencia dun período de transición, o impacto sobre actividades económicas e a necesidade, ademais, dun regulamento previo que ordene dereitos e obrigas dos usuarios. O Concello limitouse a desestimalas, como fai sempre, sen introducir melloras nin mecanismos de revisión anual que garantan equilibrio e transparencia. Por outra banda, ten vostede tamén toda a razón en que o estudo económico é exhaustivo, pero, como non, como sempre, non incorpora unha análise social nin unha proxección do impacto real sobre os fogares. Non todos os veciños teñen o mesmo consumo nin as mesmas posibilidades. Por iso, nos entendemos que non podemos apoiar, pero tampouco podemos bloquear a ordenanza. Polo tanto, recoñecemos que hai que cumprir coa lei e garantir a viabilidade do servizo, pero, por suposto, que non avalamos un texto que se aproba sen o marco normativo completo nin co consenso que merece unha cuestión tan sensible como é o prezo da auga. Nós esperamos que, antes da súa entrada en vigor, este goberno local impulse a aprobación do novo regulamento do servizo de augas, que ademais convoquen vostedes a comisión de seguimento da concesión e que abran un espazo real de diálogo coas asociacións veciñais e coas asociacións empresariais. Simplemente dicir que a auga é un ben esencial e que non é unha fonte de conflicto, que debe xestionarse con rigor, pero evidentemente tamén con empatía e con transparencia. Grazas. Moi ben. Vamos ya con el segundo turno. Es que ahora estoy mirando para Ujo, perdona. Es que me hizo gracia porque antes cuando cuestioné a Jesús Vázquez, el único que salió a defenderlo fue Araujo. Y ustedes no sé si recuerdan cuando Araujo en ese mandato fue el que se marchó 4 meses antes despotricando contra Jesús Vázquez. O sea, de los concejales del BEC fue el que salió diciendo que esta ciudad merece más, que no se puede gobernar a golpe de selfies, y salió poniendo a parir a Jesús Vázquez. Y el concejal que se marchó traicionando a Jesús Vázquez es ahora el que lo defiende. Es curioso. Bueno. ¿Eh? Dice, imagínese la gravedad de lo que dije yo para que él saltara, ¿no? Okay. Bueno, pues nada. Vamos entonces al segundo turno. 4 minutos. Tamara. Ben, simplemente unhas aclaracións. Aquí se expuxo que sería mellor esperar a licitar para actualizar os prezos e que non estamos a falar se ven antes a galiña que o ovo ou o carro diante dos bois. Esperar a licitar suporía retrasar máis esta actualización, sen máis. Que evidentemente se hai outros custes teríamos que repercutir e facer unha modificación nova, porque o que nos establece a lei, que non puxemos nós, creo que foron vostedes, se mal non recordo, neste caso sería aplicar os custes reais aos veciños, nada máis. Logo falan de que esta ordenanza só é técnicamente correcta, que non leva ningún tipo, non o vou a votar, non leva ningún tipo de implicación política. Se non a levase, non exporíamos, por exemplo, unha das menores cotas fixas que temos en Galiza para incentivar políticas medioambientais. E poñolle, por exemplo, a de Vigo, que ten unha cota fixa moito máis alta, co cual eso non incentiva políticas medioambientais de baixo consumo, porque lle vas a repercutir un coste fixo, consumas ou non, que é o que tiñamos ata agora. Tamén incluímos bonificacións para persoas con risco de exclusión social que non existían na anterior tarifa, que, como vostede dixo, creo que fixeron cando estaban gobernando vostedes, pero non nos importan os cidadáns. Por último, se non nos importase e todos consumísemos o mesmo, non estableceríamos diferencias en consumos domésticos e non domésticos ou en tramos de consumo, como se establece, como dixo neste caso, a señora Ana Méndez ao dicir que non diferenciamos entre uns e outros, sí, establecemos tramos de consumo porque diferenciamos os que consumen uns e outros, nos lle cobra a todos o mesmo. Nada máis, grazas. Partido Socialista, por favor. María. Grazas. Jácome vai subir a tarifa da auga co apoio por abstención do Partido Popular para adaptarse a unha norma europea, institución na que ten maioría o Partido Popular. A ordenanza de auga non ten unha implicación política de ningún tipo, e se a ten é moi á dereita, porque o bono de exclusión social que inclúen nesta ordenanza é primeiro para salir do paso, porque ai, non te olvides da xente pobre, o 100%, ese é o 100%. 9 unidades de convivencia, 9 familias desta cidade vense beneficiadas por esta exención. Acabamos de aprobar unha modificación de crédito para solventar unha débeda coa empresa de auga. Non imos licitar o servizo público de augas este mes. Coa modificación de crédito anterior, os custes que se empregan no estudio que avala a redacción desta ordenanza varían. Cando a auga este licitada, os custes varían. Non se contempla unha revisión das tarifas. Como a suba é de 5 euros, pois, bueno, quédanos ben, son 4 euros e pico. Non, súbese a auga un 40%. Eso afecta a veciños e a veciñas desta cidade na súa vida diaria. E non existe tampouco unha implicación medioambiental nesta ordenanza, porque, claro, ten que pagar máis o que máis consume para reducir o consumo de auga, porque é un ben, aparte de esencial, moi preciado e cada vez máis escaso, é tamén legalmente obligatorio. Claro, porque empregamos as leis cando queremos, pero cando non, non. Entón, non teño nada claro que o análise dos custes, porque o dixen no pleno de aprobación inicial e o reitero, actualmente o Concello de Ourense gasta ao redor de 6 millóns de euros, gasta de pagar, porque as débedas que acabamos de habilitar, habilitamos o crédito. Cando lle paguemos a Viacua e a Courense, bueno, eso pois xa veremos, porque non penso que vaya a ser pronto, a verdad. Simplemente é o inicio de dous novos procedementos administrativos. Entón, hoxe, dende que entre en vigor esta ordenanza, as familias, os comercios e as persoas desta cidade, independientemente da súa renta, da súa situación persoal e realmente do que consuman, porque incluso é do que consuman, porque hai familias que teñen unhos ingresos económicos que ven como este tipo de incrementos lle repercuten moito máis que outras, vai a subir un 40%, o que e non temos un servicio mellor. Porque se tivésemos polo menos un servizo de auga mellor, actualizado ao século XXI, e tamén, de paso, imos seguir sen pagarlle a Viacua no 2025 e no 2026, porque nin sequera saben cal é o modelo de contrato que queren para a auga, porque o último que dixo Gonzalo Pérez Jácome era que ia remunicipalizar, o cal é un pouquiño comunista. Entonces, a ver, se fixesen as cousas con un pouco de xeito, e cando non nos fagan con xeito, por favor, que non afecte directamente a veciñanza, porque é única e exclusivamente responsabilidade de quen goberna. E agora mismo o goberno municipal sube a tarifa da auga e tamén o vai facer co recibo do lixo. Porque precisa ingresos. Ingresos, gastos. O Concello de Ourense gasta máis do que ingresa. O Concello de Ourense prácticamente todos os concellos, pero en concreto o Concello de Ourense. E, polo tanto, o único que queren é subir os ingresos. E non teñen en conta a xente nin que non nos afecte a aquelas persoas que teñen máis problemas para chegar a fin de mes. Sí, primero, el agua se sube porque es una obligación europea. Entonces, non la subimos porque necesitemos recaudar más, sino porque Europa nos obliga a subir las tarifas para ponerlas al coste real del servicio, no solo a nuestro ayuntamiento, sino a todos los ayuntamientos de España, igual que la de las basuras, que está produciendo muchísimas broncas en muchísimos ayuntamientos de España, porque es en todos los ayuntamientos igual, se suben las basuras y el agua porque hay que actualizarlos al coste, entonces no cuente mentiras. Y número dos, dice usted que remunicipalizar es comunista, entonces en Madrid son comunistas porque el agua es pública, en Barcelona también, en Barcelona una parte, en Sevilla también, en Valencia, en Bilbao. En las grandes ciudades suele estar el agua, es pública, no se externaliza. Entonces, no sé, son comunistas entonces en esas ciudades españolas, muchas donde gobierna el PSOE o el PP, y un alcalde del PSOE o el PP, o sea, dice una serie de cosas, en fin. En Valladolid, por ejemplo, el alcalde socialista remunicipalizó el agua, el señor Puente, que ahora está de ministro. En fin, lo que hay que oír. Partido Popular, por favor. Ben, eu quero insistir en que a posición do Partido Popular é constructiva e prudente. Non se vai, non, señora concelleira. Vale. Nós nin negamos a necesidade de actualizar as tarifas, pero tampouco pretendemos populismo. O Concello de Ourense non pode seguir gobernando a golpe de urxencias e sen planificación. Esta ordenanza ven acompañada dun contrato de xestión que está caducado dende 2018 e mentres non se adxudique un novo, o custo real seguirá sendo unha estimación. Estamos aprobando unhas tarifas para un servizo que carece dun contrato vixente e estable e, evidentemente, iso non é boa gobernanza. Tampouco se recolle un sistema de control e revisión pública dos custos, algo que a normativa sobre recuperación de custos e ese principio de quen contamina paga recomenda expresamente. As alegacións veciñais, empresariais, facían unhas reclamacións e ningunha foi atendida. E o goberno municipal, como sempre, perdeu outra oportunidade máis de consenso e de transparencia. E dende o Partido Popular propoñemos que, unha vez publicada esta ordenanza, se constitúa, que é moi sinxelo, pois unha mesa técnica e social da auga que avalíe o impacto das tarifas e que propoña correccións antes da súa aplicación efectiva. E por iso mantemos a nosa abstención, porque sí que é un voto responsable e non de oposición automática. Nós non bloqueamos a aprobación da lei, pero tampouco participamos dun procedimento incompleto, igual que fixeron vostedes no pleno anterior, que tuveron que cambiar o seu sentido do voto para non bloquear a recepción de fondos europeos. Pero bueno, nós o que queremos é que Ourense teña unha tarifa xusta, equilibrada e estable, que este baseada, por suposto, en custos reais, pero tamén en sensibilidade social e planificación contractual. E, se o Goberno corrixe estas deficiencias, pois o Partido Popular estaremos dispostos a apoiar futuras revisións. Gracias. Muy bien, muchas gracias. Gracias al Partido Popular por ese no bloqueo y vamos a proceder al voto. Votos a favor, Democracia Ourensana. Votos en contra, Partido Socialista. Abstención, Partido Popular. Muy bien, vamos todos con el punto número 4, que sería moción de créditos, modalidad suplementaria de créditos y créditos extraordinarios, 5P para 2025. Esta moción de crédito ya se trajo aquí en un pleno anterior, pero ahora se trae enmendada, modificada. Le explicará el tema Tamara, con lo cual digamos que ya fue debatida en su mayor parte. Por favor, un segundiño. Tamara, cuando quieras. ¿Qué? Sí. ¿Hay que volver a ver? No, ¿verdad? Sí, señor secretario. A ver, o ditame é o de 16 de outubro, o mesmo que veu aquí a... Perdón, o do 9 de outubro, o mesmo que veu aquí o pleno de 16 de outubro, e o único que hai é unha emenda da Concellería Delegada de Facenda a ese ditame que segue a ser, insisto, o que xa se traera ao pleno anterior. Por tanto, o que se propón é adoptar o acordo ditaminado con esa emenda de supresión dunha partida, dunha aplicación de 700.000 euros proposta pola Concellería. Muy bien. Tamara, por favor. Ben, neste caso, o que traemos agora é, como acaba de decir o señor alcalde, a modificación de crédito 5P que trouxemos xa a pleno o 16 de outubro. Neste pleno, bueno, esta modificación de crédito comprendía varios servicios, dende servicios xerais, infraestructuras, as reparacións, participación cidadá, 40.000 euros para subvencións de veciños, servicios sociais, reparación de edificios, gastos de sentencias judiciais derivadas da época de COVID, convenio con Down e demais, promoción económica, artes e festexos. Xa se debatiu aquí no pleno e a maior discrepancia co resto dos grupos de todas as partidas que viñan era concretamente dunha que se trataba de dotar 700.000 euros para a partida de actividades de festas. E o que se propón agora, e o que traemos aquí, é unha enmenda de supresión de esta partida para que así poder continuar co resto da aprobación das modificacións, xa que consideramos que son de vital importancia e continuar co expediente. Nada máis. Esperamos contar co voso apoio e moitas grazas. Muy bien, por favor. Es del Partido Socialista. María. Grazas. Sí, en primeiro lugar, por se o secretario nos pode explicar se temos que aceptar como é o procedimento do tema. Poder. Sí, vamos a ver, como xa expliquei en algunha outra ocasión, o artigo 65, apartado 5 do Regulamento Orgánico remite en canto a tramitación das emendas ás propostas ou os dictames ás normas sobre as emendas das mocións, nas que se di que cando unha emenda é aceptada polo propoñente da moción, neste caso da proposta de acordo, enténdese automáticamente incorporada a proposta de acordo que se somete a votación. Neste caso, como o ditame partía dunha proposta da Concellería Delegada de Facenda, eu entendo que a emenda queda incorporada á proposta. En todo caso, se teñen algunha dúbida, poden votar a emenda primeiro e votar despois o ditame. Tamén é a posibilidade, pero vamos, en principio eu entendo que na medida en que o propoñente acepta a emenda, neste caso o propoñente é o que a formula, por tanto, enténdese implícita esa aceptación, pois xa a proposta queda modificada neses termos. Continúe, María. Vale. Ben, xa debatemos esta modificación de crédito hai pouco tempo e a diferencia é a supresión dunha das partidas que comentábamos no pasado pleno, que se o alcalde de Ourense quixese que estas modificacións de crédito se aprobasen, o ten moi sencillo porque hai investimentos, hai gastos e hai situacións coas que estamos de acordo todas as persoas que estamos presentes neste salón de plenos, e solamente facer dúas matizacións porque todos estamos de acordo con pagar 100.000 euros para rehabilitar vivendas que foron afectadas por os incendios, en abonar as débedas e os problemas que ten o Servizo de Axuda no Fogar. Non estamos de acordo, pero dende logo o Servizo de Axuda no Fogar é prioritario para nós. A colaboración cos asociacións de veciños, perdón, Amencer, o Liceo, ou o Museo Baltar, o Museo Municipal e o abono por traballos artísticos realizados, temos que ter en conta que son servizos prestados e débedas do Concello de Ourense. Son débedas que actualmente temos que avalar e que os convenios deste ano están sen formalizar. É dicir, o Liceo imoslle pagar o do 23. E tamén facer unha matización. Descóntanse 700.000 euros na partida de artes e festexos que está na mesma bolsa de vinculación que o Auditorio Municipal, que precisa. urxentemente, xa reclamado por técnicos desta casa e por a veciñanza en xeral, que se arranxen múltiples deficiencias que actualmente ten o noso auditorio, que é tamén o único espazo que temos disponible para determinadas actividades culturais, festivas ou como as queira denominar o actual goberno municipal. Entón, podería ser que a partida que se habilita para mellorar o auditorio municipal sirva para o abono de facturas que estén pendientes na Concellería de Artes e Festexos. Eu, que xa saben que son unha persoa moi optimista e moi ben pensada, estou segura de que non vai ser así e ao longo deste ano e con anterioridade ao 31 de decembro teremos licitados os investimentos que o auditorio municipal precisa. Ese non o ano que ven virá de novo a habilitación desta partida, que xa é a terceira vez que ven a este salón de plenos e que non levan executado. Entón, no Partido Socialista estamos de acordo con que se habiliten investimentos para esta cidade que sexan bos para a nosa cidade, que melloren os servizos públicos e que beneficien aos veciños e ás veciñas. Pero neste salón de plenos o único que traen é problemas derivados da súa ausencia de xestión política que son incapaces de solventar por vostedes mesmos, entonces tráenos aquí para extorsionar, chantaxear, responsabilizar e culpar a outras persoas que non teñen capacidade de goberno. Entón, Dios mío da miña vida, serían tan amables de licitar as concesións que teñen en precario, de aplicar o orzamento que xa teñen en vigor. Esos cartos que teñen no orzamento en vigor non lles chegan. Téñense que fastidiar porque o orzamento é seu. Única e exclusivamente seu. Entón, se os cartos de cultura non lle chegan, terá que replantear a súa política cultural. Porque temos en pagar as festas do ano pasado e do ano anterior algunhas pouquiñas, gracias ao traballo da Concellería de Facenda, a pesar de ti. Bueno, non sei, ese último discurso lleno de mentiras, dice usted, si el ayuntamiento, si el presupuesto no le llega, fastídiense. No, hombre, si el presupuesto no te llega, siempre hay un remanente que no se puede tener bloqueado y para que los disfruten los banqueros. El remanente lo hay que utilizar en la ciudad y por eso hay modificaciones de crédito. Entonces, no sé, esta señora lo que dice, que solo se puede gobernar a golpe de presupuestos. No, para eso están las modificaciones de crédito, constantemente. Si no, los ayuntamientos no podrían hacer nada. El de Vigo no para de hacer modificaciones de crédito, el señor Abel Caballero. Entonces, ¿usted qué me está contando? ¿O cree que hace las inversiones con los presupuestos? En fin, es para alucinar el poco criterio de una persona que cuando habla parece que tiene mucho criterio. Por favor, Partido Popular. Ben, pois eu non solo imos facer unha matización, un par de matizacións, con respecto a esta modificación de crédito que, como ben dicimos, xa se debatiu. Miren, señor alcalde, eu creo que ningún dos concelleiros e das concelleiras que estamos aquí, de todos os partidos políticos, ningún de nós estamos en contra das festas. Nin estamos en contra do Samaín, nin estamos en contra do Magosto, nin do Nadal, para nada, porque ademais é que eu creo, polo menos dende que teño uso de razón, festas nesta cidade as houbo sempre. E eu atreveríame a decir, sin ser moi osada, que foron bastante millor das que se fan agora, pero eso é unha opinión persoal que seguramente vostede estará en contra. Entón, aquí o único problema é que vostedes teñen que establecer prioridades. Establezcan prioridades e non mesturen cousas. E traian as cousas como se teñen que traer e facer as cousas como se teñen que facer, porque estou convencida de que se chegarían a máis acordos se se truxeran as cousas ben feitas. Polo tanto, repetir que esta modificación de crédito, como ben di a concelleira do Partido Socialista, como ben di María, evidentemente vais a ir adiante porque son cousas que son imprescindibles e que por fin lle imos poder dicir á Asociación de Down que vai ter eses 50.000 euros que vostede lle prometeu Hai case, imos para un ano e medio, por fin, pero establezca vostedes unhas prioridades, paguen as cousas que hai que pagar primeiro e logo despois adiquen o que lle sobra as cousas que vostedes queiran ou, a ser posible, que queiran os cidadáns e as cidadás de Ourense. Grazas. Bueno, el argumento de: "Oiga, mire, es que fiestas siempre las hubo", es un argumento del hombre de paja. Pues nosotros nunca dijimos: "Nosotros inventamos las fiestas", simplemente las hacemos mejores. O sea, nosotros nunca dijimos que con nosotros aparecen las fiestas, simplemente con nosotros mejoraron las fiestas. Y luego me hace gracia su criterio, que no tiene mucho sentido, porque dice que qué duda cabe que lo que traemos hoy aquí son temas imprescindibles. O sea, que reparar las butacas del pabellón y reparar el equipo técnico, non, reparar las butacas del auditorio y remodelar y reparar o remodelar o cambiar el equipo técnico del auditorio es imprescindible, pero los artistas no. O sea, los medios para que toquen los artistas es imprescindible, pero que toquen artistas no, que es el gasto de festejos, que es lo mismo. Entonces, es incongruente. Si realmente es fundamental e imprescindible que haya buen equipo de sonido y que lo tiene que pagar con dinero público, pues también entonces también tendrá que pagarse a los artistas cuando hacemos aquí eventos para fiestas populares. No entiendo cómo una cosa es imprescindible y la otra prescindible. No acabo de verlo. Bueno, pues nada, vamos a votar. Punto. Ah, segundo turno, perdón. No hace falta, ¿no? Está todo dicho, ¿no? Muy bien. Por eso ves cómo sabía que íbamos a votar. ¿Quieres hablar? Sí, un segundo, sí. Repítolle que non estamos en contra das festas. O único que lle dicimos é que establezca prioridades, eh? Establezca prioridades. E non mesture allos con cebolas. O PP non está en contra das festas, solamente vota en contra de habilitar cuartos para pagalas. Bueno, votamos entonces este punto. ¿Votos a favor? Democracia Ourensana vota a favor y Partido Popular también. Democracia Ourensana y Partido Popular a favor. ¿Votos en contra? Nadie. ¿Y abstención? Partido Socialista. Muy bien. Y nos vamos con el último punto del orden del día. El último punto del orden del día es una ampliación de servicio público de prevención y extinción. Es plan de ampliación del servicio público de prevención y extinción de incendios y salvamento del Concello de Ourense 2025-2028 e imposición y ordenación concreta de contribuciones especiales para su financiación. Señor secretario, por favor. Ben, este asunto non foi dictaminado en comisión, polo que para o seu tratamento debería procederse previamente a ratificación da inclusión na orde do día. Entonces, vamos a votar a ratificación de inclusión na orden do día, porque está sin dictaminar. Votos a favor? Todos los partidos, todos los presentes. Muy bien. ¿Algo que decir más? Sí, ¿no, señor secretario? Podo dar lectura breve á proposta, se queren. A proposta de acordo sería, en primeiro lugar, acordar provisionalmente a imposición e ordenación concreta das contribucións especiais para o financiamento do Plan de Ampliación do Servizo de Prevención e Extinción de Incendios e Salvamento do Concello de Ourense para os exercicios 2025-2028, aprobando simultaneamente o dito plan conforme a proposta do Servizo de Prevención e Extinción de Incendios e Salvamento, co detalle que obra no seu poder. Segundo, de conformidade co disposto nos artigos 17.1 e 34.4 do texto refundido da Lei de Facendas Locais e 8 da Ordenanza Fiscal Xeral, o presente acordo provisional de imposición e ordenación concreta de contribucións especiais notificarase individualmente aos suxeitos pasivos interesados, exporase ao público no tabuleiro de anuncios deste Concello durante o prazo de 30 días hábiles a fin de que os interesados puedan examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. Terceiro, o trámite de exposición ao público anunciarase no Boletín Oficial da Provincia de Ourense en un dos diarios de maior difusión da mesma e comezará a contar o seu prazo a partir do día seguinte a aquel en que teñe lugar a última das devanditas publicacións. Cuarto, en caso de non presentarse reclamacións durante o período de exposición pública e audiencia dos interesados, de conformidade co disposto no artigo 17.3 do mesmo texto legal, entenderase definitivamente adoptado o acordo, ata entón provisional, sen necesidade de novo acordo plenario. E quinto, o acordo definitivo de imposición e ordenación concreta da contribución especial deberá publicarse no Boletín Oficial da Provincia de Ourense e no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Concello, producindo efectos ao día seguinte da súa publicación, sen prexuízo da súa notificación individual aos suxeitos pasivos interesados conforme previsto no artigo 34.4 da Lei de Facendas Locais. Gracias. Muy bien. Vamos con el debate. Tamara Silva, Democracia Ourensana y Grupo de Gobierno. Ben, como último punto do pleno de hoxe, traemos aquí un plan de ampliación de extinción de incendios e salvamento. Vou aos antecedentes. Con data do 10 de xaneiro, trouxemos aquí este pleno a aprobación inicial dunha ordenanza de contribucións especiais que se aprobou definitivamente o 15 de maio. Esta ordenanza o que permite é repercutir unha contribución, neste caso ás aseguradoras, por seren as beneficiarias de realizar un plan de extinción de incendios. Intento resumilo e intento que se entenda. Por que lle aplicamos esta contribución especial ás aseguradoras? Se o Concello de Ourense invirte nun plan de mellora de ampliación de extinción de incendios, as intervencións serán máis eficaces, máis rápidas, polo tanto, o que teñan que pagar ditas aseguradoras será menor. Polo tanto, son as beneficiarias de que o Concello de Ourense realice un plan de investimentos en prevención e extinción de incendios. Por eso esa contribución especial, neste caso, ás aseguradoras. Ben, ahora pasando a explicar concretamente o plan de ampliación que traemos a este pleno. En dita ordenanza de contribucións especiais se establecía que este era un plan xenérico e que cada plan en concreto se traería aquí ao pleno para aprobación. Por iso traemos hoxe o plan concreto, vale? Ben, o plan que se propón aplicar é un plan plurianual de 4 anos, do ano 2025 ao 2028, ten un importe total de 4.422.597,30. Dese total, as aseguradoras aportaron o 90%, 3.980.337,57, e a chega municipal é do 10%, como establecía a ordenanza e o propio plan tamén, 442.259,73. En que se van a invertir este diñeiro? En que consta o plan de ampliación? Pois na adquisición e ou sustitución de traxes e equipamentos para os bombeiros, reforma do soto e dos locais de descontaminación das instalacións, reforma de climatización do edificio, carpa provisional para cubrir os vehículos porque non chega o espacio que hai para todos os vehículos de bombeiros, equipos respiratorios ou rampa de carga de botella de oxíxeno e demais, equipos para salvamento acuático, carpa para asistencia en atención en diferentes intervencións, drons para actuacións de prevención e de extinción, tanto acuáticos como aéreos, unha autoescada de 32 metros, unha autobomba urbana pesada, furgón de transporte de efectivos, remolque para o transporte dos equipos de apuntalamento, vehículos de emerxencia, equipos de adestramento e musculación, taquillas para vestiario, tabletas electrónicas para que vayan nos vehículos e nos sistemas na sala de comunicacións para mellorar a eficacia nos datos nunha intervención, formación específica para os bombeiros nalgúns ámbitos, que xa se está a levar a cabo e que se levará nestes anos. A maiores, este plan contén unha serie de actuacións complementarias que, como establece a Ordenanza de Contribucións Especiais, se establecen e se financian coas baixas que poida haber nas licitacións dos contratos que propomos no plan inicial. Como vemos, é un plan bastante ambicioso, un plan de ampliación para o Servizo de Extinción de Incendios que buscamos mellore no servicio, revirta no servicio, por tanto, nos nosos cidadáns. Esperamos contar co apoio do resto dos grupos para que se vexan beneficiados tanto o servizo como os cidadáns de Ourense. Grazas. Muy bien. María, del PSOE. Grazas. Pois a nos non nos parece ambicioso. Non é ambicioso. Bueno, en primeiro lugar, teño que recoñecer un erro persoal porque no pleno do 10 de xaneiro do 2025 eu lle dixen ao alcalde que teremos que esperar ao mes de novembro para ver cal será o plan de investimentos, e el indicou que sería, por suposto, no mes de marzo. Entonces eu equivoqueime. En novembro non foi, foi o 27 de outubro. Pero bueno, xa estamos neste pleno, xa temos un plan de investimentos, estes investimentos están avalados polo Servizo de Compras do Servizo de Extinción de Incendios do Concello de Ourense e cabe a posibilidade de que se poidan pór en marcha, por fin, melloras en canto a medios técnicos, humanos, materiais, para o Servizo de Extinción de Incendios. Ben, fantástico. Levamos en facelo dende o ano 2017, porque non éramos capaces nin sequera de cobrarlle as contribucións a UNESPA. Se fixo unha ordenanza xeral coa que o Concello de Ourense non estaba de acordo, polo menos os servizos que forman parte do Concello de Ourense non estaba de acordo. Agora teñen un plan específico, agora teñen que realizar estes investimentos. Ambicioso sería apostar por un servizo de extinción de incendios moderno, adaptado á terceira cidade de Galicia e do século XXI. Por exemplo, un servicio de extinción de incendios no que os bombeiros cobrasen os seus salarios íntegros. Por que o Goberno Municipal é capaz de chegar a un acordo con Viaqua e non é capaz de chegar a un acordo polo exceso horario dos bombeiros e así nos aforrábamos todos, ademais de disgustos, de problemas tanto políticos como do servizo, nos aforrábamos todos tempo e cartos públicos? Por que nunca se chegou, nin sequera se intentou chegar a un acordo co Servizo de Extinción de Incendios e se solventan os problemas que teñen, ademais da inclusión dos pluses, co tema do exceso horario e nos aforrábamos moitísimos procedementos xudiciais co que eso implica en detrimento dos recursos deste Concello? Porque se chega a un acordo con Ecourense, con Viaqua e non co Servicio de Extinción de Incendios? Por que non se constrúe un edificio para o Servicio de Extinción de Incendios que tamén podería servir para a Policía Local e para o Servicio de Protección Civil que sexa moderno e adaptado ás necesidades actuais? Por que non se aposta por iniciar por un investimento de 4 millóns de euros para empezar a mellorar ese servicio? Por que nesta cidade sempre nos temos que conformar con parches? Que está ben, claro, non podemos decir que non, é certo, non podemos decir que non, porque todo o que sexa mellorar un servizo público esencial estamos obligados a estar de acordo. Nós non imos ser o problema nunca para estas cousas, pero témoslle que decir que ambicioso non é, e serio non é, e en tempo non van. O Servizo de Extinción de Incendios traballa con medios técnicos, humanos, materiais e de todo tipo moi inferiores do que eles e elas precisan e necesitan e a nosa cidade necesita. E claro, ahora teñense conformar con que lle arreglen o sótano. Pois sí, porque lles chove. E non teñen unha escaleira que non sei exactamente como se chama dende un punto de vista técnico, pero que é esencial para que desenvolvan o seu traballo, e agora ya vamos mercar. Pois claro, estamos de acordo, claro que sí, claro que estamos de acordo. Gustaríanos máis que aposten por os servizos públicos esenciais deste Concello. Estaría moi ben que dende a Concellería de Urbanismo e de Infraestructuras, dende a Alcaldía, que en realidad é de onde xorde todo, iniciasen os trámites para a construcción, que se leva falando moitísimos anos deste tema, para a construcción dun novo edificio para os nosos servizos públicos de emerxencia, no que caberían, segundo o criterio do goberno que lle toque, tanto bombeiros como policía como protección civil. Eso aforraría custes e agora mesmo estaríamos aforrando 4 millóns de euros en parches, porque estos son parches necesarios que, obviamente, neste mes non vamos ter un novo edificio. Cabe que teñamos licitada a auga este mes, pero nin sequera Gonzalo Jácome se atreve a decir que poida ter un edificio novo para os servicios de extinción de incendios este mes. Entón, bueno, claro, nós temos que apoiar estas cousas que nos traen aquí tarde, mal e sempre pouca cousa. Entón, ambiciosos non son e as cousas importantes non lles preocupan o máis mínimo. E o noso agradecemento aos servizos públicos desta cidade que realizan un traballo excepcional a pesar das condicións nas que están. Partido Popular, señor Pomar, un segundo. Cuando quiera. Buenos días a todas y a todos. Bueno, en este punto estamos hablando de un plan de inversiones que consideramos desde el Partido Popular que es necesario, es importante, pero lo que me llama la atención es que ni, en este caso, ni Tamara ni María han hablado de lo más importante que tiene y necesidad este ayuntamiento. Estamos hablando de comprar equipamiento, infraestructuras por un importe de 4.400.000, que está perfecto, que nos financian un 90%, de maravilla, que el ayuntamiento solo aporta el 10%, pero lo más importante y que carece este ayuntamiento y esta ciudad, que creo que todo el mundo lo está obviando, es un PEMU, un plan de emergencia municipal. Es decir, estamos comprando la infraestructura y no tenemos un PEMU, no tenemos un plan de emergencia municipal, cómo actuar ante cualquier catástrofe, ante cualquier emergencia, y un PEMU donde vino aquí a este salón de plenos múltiples veces, ya no este mandato. El pasado, ustedes del Partido Socialista trajeron una moción hace un mes para hablar del plan de emergencia municipal. Y ahora venimos aquí a aprobar un plan de comprar inversión, que me parece perfecto, pero somos la única ciudad de Galicia, la única gran ciudad de Galicia, que a día de hoy no tiene plan de emergencia municipal. La única. Entonces, nosotros desde el Partido Popular estamos completamente de acuerdo de no poder perder esta inversión, de este 90% que viene de las aseguradoras, pero lo primero que hay que hacer es cómo poder actuar, cómo poder hacer un servicio eficaz y, sobre todo, también contando con la cooperación, en este caso con ayuntamientos limítrofes, con la Diputación de Ourense, para en cualquier catástrofe, en cualquier emergencia, tener un plan establecido para poder actuar. Entonces, nosotros estamos a favor, por supuesto, de esta inversión, pero nos vamos a abstener debido a que entendemos que comprar está bien, hacer los pliegos para dotarle de infraestructura un servicio necesario y básico también está muy bien, pero toda esa infraestructura, si no hay un plan de emergencia municipal que hemos aprobado aquí, todos los grupos políticos, que hace falta un plan de emergencia municipal, pues ahora lo estamos obviando. No me parece serio y creo que dentro de este plan de emergencias que estamos viendo aquí, que hay una partida que dice que en caso de que hubiera unas bajas, que se iba a comprar más material, que me parece bien. Entiendo que a lo mejor no se puede, pero traigan ustedes una modificación de crédito si quieren para dotar presupuestariamente y hagamos un plan de emergencia de una vez, que somos la única ciudad de Galicia, gran ciudad de Galicia, que no tiene plan de emergencias. Gracias. Bien, ¿queréis segundo turno o no hace falta ya? Sí. Tamara, ¿quiere decir algo más? Ben, nada. Ahora. Vale, nada. Simplemente unha aclaración, señora María, vostede non dixo que íamos a traer aquí o plan en marzo ou en novembro, en outubro. Vostede dixo que a ordenanza de contribucións especiais non varía para nada, así llo dixo o señor alcalde, porque total non íbamos ser capaces de traer un plan de ampliación, aquí o ten vostede. As contribucións especiais tamén dixo que non éramos capaces de cobralas, nos están ingresadas, o que non había era un plan para poder empregalas. Por último, chama vostede parches o Servicio de Extinción de Incendios, bueno, parches autoescaleiras, parches autobomba, parches formacións específicas para salvamento acuático, parches en equipos, parches en respiracións, en bombas, non sei a que lle chama vostede parche, eu non lle chamo parche, chámolle investimento no servicio e na mellora de extinción de incendios. Logo, para contestar simplemente ao señor Jorge Pumar, o PEMU non é o que traemos aquí a debate nesta ordenanza, por eso non se nomeou. Como si dixo vostede, carecemos del, pero está xa bastante avanzado como se acordou no último pleno. Nada máis. Muy bien, María. Sí que eu tampouco entendo, sinto, señor Pumar, o tema do Plan Municipal de Emerxencias. Tamén é fundamental nesta cidade ter un plan municipal de saúde mental, pero, bueno, non é o caso desta ordenanza. Estamos falando das contribucións especiais e eu, a min, os investimentos que se recollen neste plan, a min non, ao servicio de compras e a mesa de compras do Servicio de Extinción de Incendios parécelle ben, polo tanto, contan con todo o noso respaldo. Simplemente eu penso que é pouco ambicioso apostar por investimentos que son para salir do paso e que se levan demandando anos. anos. O tema de non ter onde guardar os vehículos non é unha mellora do servizo, é imprescindible. Entonces, o Servizo Público de Extinción de Incendios do Concello de Ourense traballa infradotado en medios humanos, en medios materiais e económicamente, porque son incapaces de preocuparse polo que realmente importa, que son os servizos públicos e as persoas. E teño un recado para o señor alcalde de parte de Agustín Fernández, que foi concelleiro de Economía e Facenda neste concello, para decirlle que o remanente de tesourería foi gracias a un goberno do Partido Socialista e deixamos 100 millóns de euros que foron incapaces de executar ata o día de hoxe. As modificacións de crédito comenzáronse a facer neste Concello grazas a un goberno socialista e as exencións a UNESPA e as contribucións especiais puxéronse en marcha neste Concello tamén grazas a un goberno socialista presidido primeiro por Francisco Rodríguez e posteriormente por Agustín Fernández. Así que, por favor, goberne e a ver se pode habilitar estes investimentos neste ano e seguindo as anualidades que marca o plan. Nada que decir, sí, señor Puma. Luego le contesto porque ha venido, entre comillas, un fantasma del pasado, porque me trae aquí un recado de un exalcalde. No solo era concejal, sino exalcalde. Y me trae un recado para sacar en pleno un debate un exalcalde. O sea que parece el colmo, ¿no? Tengamos que debatir en diferido. Luego le rebatiré a lo que acaba de decir. Por favor, señor Pumar. Además me hace gracia que mande un recado cuando es una persona que por la calle me tuerce la cara. Pero bueno, me manda un recado por su hija. Pues ahora le contestaré, por favor, cuando quiera. Sí. Nada, Tamara y María, yo entiendo que bueno, pues se os escapó la importancia que tiene un PMU para el Concello Ourense. Eso es la línea básica y estratégica de cualquier corporación para poder desempeñar lo que son labores de servicio de prevención de incendios y cualquier emergencia. Lo entiendo. Vosotros lo propusisteis en diferentes mociones y entiendo, María, que se te haya escapado en tu primera intervención. Nosotros lo consideramos básico, y lo hemos dicho por activa y por pasiva. Y no es la primera vez que ha venido al Pleno. Y, joder, lo que no entiendo yo es que ahora traigamos aquí un plan de inversiones que es importante, lo vuelvo a decir, pero que obviemos completamente lo importante de un PMU. No lo entiendo. Y luego, otra cosa, Tamara, como bien sabes, ojalá, bueno, yo no digo que 4 millones sea poco, es importante. En este caso, sobre todo, también darle las gracias al servicio técnico de este ayuntamiento, porque hacer un expediente de este tipo, que estaba tanto tiempo sin darle forma, pues también tiene su mérito, ¿no? Pero ahora que tengamos 4.400.000 para hacer inversiones, estamos hablando de 4 años, ¿vale? Todo convenio plurianual o todo plan plurianual conlleva una gestión, porque si no las anualidades no se dan gestionado. Este año el importe es pequeño, pero luego ya hay que ir pensando en los demás. Simplemente tienen deberes para que no vengan aquí de nuevo al Pleno con diferentes modificaciones para poder ejecutar este plan. Gracias. Muy bien. Respondiendo a lo que decía antes María, nada, el Ayuntamiento de Ourense tuvo una deuda que empezó a forjarse en la época de Veiga Pombo, es alcalde de Ourense. Después, con Manuel Cabezas, pues se incrementó. Con Paco Rodríguez, creo que se pidieron algunos créditos, pero básicamente ya empezó a ir hacia abajo el tema. Y después ya con Jesús Vázquez, pues como es una persona, obviamente, como dijimos aquí, tiene acción, solo faltaría que al estar inactivo se endeudara, ¿no? Entonces, pues iba reduciendo la deuda y creo que al final llegó a deuda cero, no sé si ya en nuestro mandato, pero en cualquier caso, nuestro mandato o a finales del DEL o ya en nuestro mandato. En cualquier caso, es algo que venía un tema hecho y en el que nosotros somos el ayuntamiento ahora mismo más saneado de España, porque llevamos muchos años con deuda cero, que creo que no hay ningún ayuntamiento en España que pueda presumir de eso. Con todo lo que nos dicen, somos un ayuntamiento que llevamos muchos años con deuda cero. Pero respecto a este tema tengo que decir una cosa. Es decir, el acumulante por remanente de crédito de más de 100 millones de euros, la primera vez que es falso lo que dijo antes María, porque es verdad que con el Partido Socialista empezaba a haber partidas no gastadas y se producía un remanente, pero no es cierto que llegara a 100 millones. La primera vez que llegó con 100 millones fue después de Jesús Vázquez. El remanente de crédito, la primera vez que llegó creo a 100 millones, creo que fue ya en el gobierno de Jesús Vázquez, no de del PSOE en el mandato 2011-2015, cuando estaba Agustín Rodríguez y en los últimos años. Pero en cualquier caso, no es algo para sacar pecho. Es decir, el remanente no es algo para sacar pecho, que también lo hacía Baltar en la Diputación, sino todo lo contrario. Es decir, dice, oiga, recuerden ustedes que el remanente, que al final ahora están gastando y gastando este remanente en inversiones para la ciudad o lo que haga falta, se lo dejamos nosotros, los anteriores alcaldes. Claro, es verdad, entre Jesús Vázquez, entre Agustín y algo Paco Rodríguez, hay un remanente que obviamente se tiene que ir gastando para estar en el blanco. Pero eso no es para sacar pecho, sino es gente que no hizo nada en sus años. Entonces, al no hacer nada, el dinero va para el banco. No es para sacar pecho, es todo lo contrario, es debido a la inacción, porque no es que es un superávit por su buena gestión o una empresa que tiene beneficios y dice, mira, fíjate qué beneficios he tenido que ahí te quedan. No, no, esto no son beneficios, simplemente no hemos hecho nada y obviamente el presupuesto municipal queda un remanente. No es para sacar pecho, sino todo lo contrario. Y viene aquí y dice, oiga, que ese remanente es por mí. Hombre, lo que hay que hacer por lo menos es estar callado, carajo. Es decir, ¿qué quiere decir? Yo soy la persona que no hice nada, por eso ahora vosotros tenéis un poquito más dinero para gastar. Válgame Dios. Hombre, sí. Incluso puedes poner manos libres a tu padre. Excesivo, ¿no? A lo mejor. Ah, no, digo un buen chiste acaecido, dime. Non, que digo que sería excesivo chamar ao meu pai excesivo, non? Dígame. No, que está dicindo que o remanente de tesourería é un desastre, un drama, telo aí. No, telo non, forjalo. Forjalo. Forjalo é un drama. Forjalo. Claro, porque hai que gastalo. Claro, eu cando pensas gastar o teu? Que empezaches tendo, no 2019 había 100, xa vamos por 145, seguimos no es subindo. Verdad, no es verdad. Que, claro, entón, no es verdad que... Porque o que vale para os demais nunca vale para ti. No, pero que... Solamente, vostede solamente fixo acumular remanente de tesourería dende que empezou a gobernar neste concello, porque é incapaz de executalo. Mira, se está, non? Mira, a ver, escoita unha cousa porque estamos falando de temas distintos, como antes decían a deuda que é máis IVA ou máis IVA, que decía el, oiga, como é que antes eran 18 millóns e subía máis? Hai xente que non sabe o que é o IVA, pero bueno, é igual. Mire, o tema de este tema, a ver, unha cousa, non hai diferencia entre temas con IVA e sin IVA, non é o mismo remanente libre que remanente con gasto comprometido. Como lle dixen antes, nós chegamos a ter un remanente de 150 millóns de euros, pero con gasto de comprometido, de cantidad de cousas que hai comprometidas. Co cual, o noso obxectivo é, se se pode, chegar ao ano 2027 con remanente cero. Eso que significa? Significa que por primeira vez en 30 anos se gastan os cuartos para o cidadán. E nós vamos camiño de facer eso. Entón, hombre, creo que hai unha diferencia moi grande entre vostedes, o PSOE e o PP, cando estiveron aquí, que non superon gastar os cuartos, e entre nós que estamos poñéndonos, obviamente, na cidade. Esa é unha gran diferencia, vale? Entón, ahora mismo, cartos libres, canto hai? Pois ahora mismo, cartos libres, hoxe, dixemos fai pouco que podía haber 55 millóns, 60, 255 millóns, pero libre había 55, 60. Claro, a modificación que estamos tomando ahora crédito, probablemente cada vez quedan menos. Ahora mismo, remanente libre para gastar, hai moito menos. O ano que ven vai haber un pouco máis, pero realmente as cifras son moi pequenas xa, porque está gastando todo na cidade, gracias a Dios. Só nos autobuses xa foron 16 millóns, imagínese usted. E despois hai outra cousa, moito dese remanente aparente realmente son gasto comprometido porque son cousas que non gastastes, como nos dixemos antes, das concesións. Se tú o auga e a basura estás pagando un precio antigo, é normal ter remanente. Pero non son cuartos para gastar, porque ese diñeiro está bloqueado porque hai que pagar o precio actualizado que hoxe pagamos aquí 24 millóns de euros. Bueno, nada máis. E despois nada máis, simplemente dicirlle entonces que vamos a votar, que antes de votar simplemente recordarlles que este venres é a festa que facemos aquí por todo o alto, o venres 31 de outubro, Halloween, que antes fixo referencia, non sei, creo que foi María, chamándolle Samaín, que ese nombre a ver de onde non sei o sacaron. É certo que parece, foi o Partido Popular, é certo o Partido Popular. Pois é realmente o complexo que a veces ten o Partido Popular con o que é os iluminados que aparecen de esquerdas, e o Partido Popular ten complexo cos iluminados de esquerdas, non? Ao parecer sí que hai certas vestigios de que houbo celebracións ancestrais que se importaban, bueno, que tuveron orixen en Irlanda, pero que aquí nunca se utilizou na vida o nome de Samaín. E resulta que agora co Halloween está en todo o mundo estendéndose, eles queren rebatir eso, importando tamén un nome que en Galicia nunca existiu, que é o nome de Samaín, e que máis tampouco é de aquí, que é gaélico, onde sea, que é gaélico. Dicen, non, Halloween non, Samaín, pero que Samaín tampouco é galego. Tampouco galego. Non, es que pasou un celta por ali, pronunciou esa palabra nunha fonte fai 10 siglos. Entón, como fai 20 siglos, como pronunciou esa palabra, pois entonces facémola nosa, e xa está. É un desbarre total o chamarlle Samaín. É tan desbarre chamar Samaín como Jacobín. Tú utilizas a palabra importada que che dé a gana. Os galeguistas utilizan Samaín, que é unha palabra importada, e nós falamos Halloween, que tamén é unha palabra importada. Pero como me fai gracia que o Partido Popular ten complexo e fai o que dicen os de esquerdas, sobre todo os radicais de esquerdas do BNG. Bueno, pois nada máis. Votamos entonces. Votos a favor. Democracia Ourensana vota a favor. Votos en contra, ninguno, y abstención, PP y PSOE. El siguiente pleno supongo que será el ordinario del 7 de noviembre. Que tengan un buen día y buena semana.